Sesión ordinaria do 21 de 11 de 2016. Punto primeiro da orde do día. Aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria 24 de 2016. Algúnha intervención? Se non hai intervencións, apróbase por unanimidade. E pasamos á parte resolutiva que comeza co punto 2, declaración institucional a consecuencia do Día Internacional contra a Violencia de Xénero. É un manifesto que está consensuado entre os grupos, todos os grupos municipais, que paso a ler. Di así, un ano máis, a Corporación Municipal súmase ao chamamento de Nacións Unidas de conmemorar o 25 de novembro como Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Máis de 800 mulleres foron asesinadas en España polas súas parellas ou exparellas dende o ano 2003, data que marca o inicio da recopilación de datos oficiais. A violencia de xénero é unha violencia que se dirixe contra a muller polo feito de selo, ao ser considerada polos seus agresores como persoas carentes dos dereitos de liberdade, respeto e capacidade de decisión. É unha forma de terrorismo ao que a cidadanía debe responder e non permanecer impasible. É unha terrible lacra social a que todas e todos temos que facer fronte. Creemos e defendemos a igualdade entre mulleres e homes como principio fundamental. O noso compromiso contra a violencia de xénero é firme. A mocidade constituye un grupo especialmente vulnerable á violencia de xénero, polo que é necesario que os mozos e as mozas identifiquen e rexeiten condutas sexistas que a maioría das veces toléranse ou xustifícanse. A xuventude e a población adolescente debe contribuir de xeito singular á fin da violencia contra a muller. E vemos con preocupación como perciben a violencia de xénero, porque algunhas das súas relacións afectivas e sociais teñen comportamentos discriminatorios e inadmisibles. Verdadeiros sinais incipientes de violencia que anticipan outras manifestacións máis graves de maltrato. Polo que teñen que ser capaces de recoñecer esas condutas nocivas para poder frealas e deste xeito evitar que se agraven e supoñan un maior risco de violencia de xénero no futuro. Se queremos evitar a violencia de xénero, debemos evitar os pasos que se inician baixo as referencias dunha cultura machista. Polo tanto, para erradicar calquera forma de violencia, a solución reside na educación. O respeto, a liberdade e a igualdade son tres dos seus piares básicos. É necesario seguir traballando na prevención e na sensibilización e visibilizar un problema de profundo calado social. Por todo isto resulta imprescindible que a mocidade de hoxe en día, protagonista da sociedade do mañá, comprenda, coñeza e identifique a violencia de xénero, recoñeza os primeiros sinais da violencia e, a continuación, convértase en protagonista do logro dunha sociedade libre da violencia contra a muller. Traballemos todas e todos xuntos e avancemos unidos para conseguir unha sociedade 0% machista. Queda moito por facer e a loita contra a violencia machista debe ser unha prioridade política para todos os espazos da actividade política e social. Por iso, tendo sido importantes a Lei Orgánica 1/2014 do 28 de decembro de medidas de protección integral contra a violencia de xénero e a Lei 11/2007 do 27 de xullo galega para que a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, despois de anos de aplicación, son insuficientes en moitos casos por limitación de recursos e orzamentos. Por iso, compre avanzar e mellorar os marcos legais e realizar unha labor preventivo e educativo maior. Un ano máis, queremos recordar a todas e cada unha das vítimas da violencia de xénero, mulleres con nomes e apelidos, como a veciña de Pontevedra Concepción Regueira, cunha vida por diante que foi truncada por unha violencia cruel exercida precisamente pola persoa coa que un día decidiron compartir a súa vida. Tamén a todos os menores, aos fillos e as fillas dos maltratadores
vítimas, a súa vez, desta violencia. Pasamos ao segundo punto. Unha declaración que está xa consensuada, por lo tanto, queda aprobada por unanimidade. Punto número 3, modificación do regulamento dos mercados municipais de abastos do Concello de Pontevedra, aprobación inicial. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Réxime Interior, Participación, Persoal e Xustiza, celebrada neste mes con carácter ordinario, ditaminou favorablemente a proposta de acordo que consta no expediente, coas abstencións de todos os grupos, a excepción do BNG, que votou a favor. Moitas grazas, señor secretario. Alguna intervención? Sí. Cuestión de forma, señor Agustín Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bo día. En atención ao artigo 74 do Reglamento Orgánico dos Plenos, solicitamos que este asunto quede sobre a mesa para o próximo pleno, atendendo que é un traballo que é complicado, que se nos deu con pouco tempo para tratar e que, ademais, polo que sabemos, tampouco está falado coas asociacións de vendedores e, dada a importancia do tema, solicitamos a súa retirada ou que quede sobre a mesa para o seguinte pleno ordinario. E se non se acepta por parte do Goberno, haberá que votar. Moitas grazas, señor Fernández. Señor García Lejísima, ten a palabra. Señor alcalde, bo día. Sí, pero ten a palabra para contestar a esa proposición. Eu, pola miña parte, como concelleiro responsable de mercados, opoño má retirada deste punto do orden do día. E vou indicar por qué. Non é certo que non se escoitara os usuarios. Vou empezar, por exemplo, non vou abrir esta libreta, pero empezaron as reunións en xuño e xullo do ano pasado, 2015, sin contar o traballo que viña da anterior concelleira pertenecendo ao PSOE, que é responsable de mercado, que tiña unha labor xa de tempo intentando modificar este regulamento. No 2016 fixose un primeiro borrador que se lle pasou ás asociacións e a todos os vendedores e vendedoras que había na praza que quixeron recoller unha copia e presentáronse estas alegacións que están aquí e que están no expediente. Son estas que non as vou a ler porque tiveronas todas a disposición. Posteriormente, antes da convocatoria da Comisión de Réxime Interior, bastante antes, douselle traslado a todos os grupos municipais para que puderan estudiarlo. Eu creo, e non me equivoco, cunha antelación mínima de 15 días, que era para eso, formaba parte do expediente. Non era para levarlo fora do expediente, como aconteceu, que se levou fora do expediente. Hai un deber que temos todos os concelleiros en relación con ese expediente, pero non o vou a comentar. Basicamente, as alegacións recolléronse prácticamente todas aquelas que se podían recoller. A parte deso, hai unha labor que fixeron funcionarios deste Concello para posibilitar esta modificación. Por lo tanto, eu, particularmente, a paciencia ten un límite, a dedicación a este asunto ten un tempo e un límite tamén, e, por lo tanto, non opóñome a retirada que se somete a esa votación. Vamos, por parte desta Consellería, anticipo, se sigo ao frente de mercados, non tocará nada máis este regulamento, porque levou todo aquilo que tiña que levar. E outra cuestión é porque se pretenda, por exemplo, que as prórrogas ou as concesións de 25 anos que se prorroguen automáticamente, algo que non se pode facer, ou que, se salen a concurso novo, os usuarios, os concesionarios do momento teñan dereito de retracto, que é algo que se pide, por exemplo. E nada máis, gracias, señor. Señor García Lejísima,
algunha intervención ao respecto desta cuestión? Ao respecto desta cuestión. Señor Martín González, ten a palabra. Muy buenos días a todos. Pues bueno, en la línea que ofrece el PSOE de pedir el aplazamiento, no pasa nada porque se ha aplazado 30 días la aprobación del reglamento. Nosotros llevamos esperando desde el mes de abril por la normativa, para que se aplique la normativa de los lombos y no soportar esta actitud caciquil por parte del alcalde. Entonces, pedimos y nos sumamos a la petición de que se ha aplazado un mes la aprobación del reglamento, que se ha discutido con los grupos, con las asociaciones, porque si bien es cierto que desde aquí se apunta que hubo negociaciones, la realidad es todo lo contrario. Las placeras nos dicen que no ha habido en absoluto diálogo. En la propia Comisión de Régimen Interior se nos informa que el reglamento se nos ha dado a nosotros, a los grupos, y no a las personas implicadas. Yo personalmente dejé constancia del malestar, ¿no? Que antes que darle el reglamento a los grupos tenía que darse a las placeras, que ellas lo estudiasen una vez presentadas las alegaciones y venir aquí pues, con todo el mundo o con el mayor acuerdo posible. Eso no se da, entonces pedimos desde aquí que se aplace la aprobación del reglamento durante un mes, que tampoco pasa nada. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Martín. ¿Queres intervir? Sí. Señor García Lejísima, ten de novo a palabra. Simplemente pediría yo ao señor secretario que nos ilustrara sobre a tramitación de expediente deste regulamento. Si unha vez que está na comisión, si se debía trasladar públicamente a asociacións veciños ou normal é que sexa un expediente, pois, como se tramita, vamos. Nada máis, gracias. Señor Mato, ten a palabra. Pois se o señor alcalde me habilita, pois a tramitación é a aprobación inicial, exposición ao público para efectuar alegacións, mesmo con notificacións individualizadas a cada un dos posibles afectados colectivos, que sempre que sean colectivos, tamén por aplicación da Lei de Transparencia deberíase de publicar na página web do Concello o propio proxecto de regulamento que se somete a esta exposición. Despois se someterían estas alegacións á aprobación definitiva do Pleno, publicaríase e entraría en vigor. Eso así resumidamente e rapidamente. Polo que di ou polo que pregunta o señor concelleiro sobre si é conveniente ou é asustado facilitarlle aos posibles interesados un anteproxecto do propio borrador do regulamento, eu entendo que non é de todo correcto, non é o que está establecido na legislación aplicable, sobre todo porque un borrador que está susceptible de modificacións é un antecedente para unha decisión que se vai tomar. Entón, o que realmente debería darse de exposición ao público por razón de pura lógica administrativa, porque así mesmo parece que o que está establecido no procedimento administrativo é un texto xa aprobado polo órgano competente para elo. Ben, entón, se non hai máis intervencións, sométese a consideración da corporación a retirada, que é a primeira cuestión que se plantea, non? Porque é obrigado someter a consideración a proposta de retirada feita polo concelleiro señor Fernández González. Entón, votos en contra da retirada, abstencións, ningunha, votos a favor, apróbase por maioría da corporación a retirada do punto de orde do día. Pasamos ao terceiro punto, proposta de acordo de aprobación inicial do expediente de modificación de crédito número 14/2016 mediante suplemento de crédito. O señor secretario ten a palabra. A Comisión de Facenda tamén deste mes ditaminou favorablemente a proposta de acordo que consta no expediente,
cos votos a favor dos señores concelleiros do Grupo Municipal de BNG e as abstencións dos restantes señores concelleiros. Moitas gracias, señor secretario. Señor González Carballo, ten a palabra. Moitas gracias. Ben, xa no pleno do mes de setembro tratouse unha modificación de crédito na que se recollían unha serie de incremento en partidas orzamentarias e tamén o tema de amortización de débeda por parte deste Concello. Esas partidas que se incrementaban ou se xeneraban eran as relativas á prima de seguro de inmóveis, a expropiacións e a investimentos no mercado de abastos. Evidentemente, como non foi aprobada, igual que a solicitud de retirada anterior por parte do conxunto da oposición, pois esos asuntos se solventaron por parte do Goberno incrementando a partida de mercados e tamén facendo pago ás expropiacións de Pasarón, non así o tema relativo ás primas de seguro de inmóveis que figuran no borrador do orzamento para 2017. En canto á amortización de débeda, decir que se trae por segunda vez en cumprimento do artigo 32 da Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sostibilidade Financeira e que do que se trata é de amortizar 781.000 euros. 781.000 euros que veñen do remanente do exercicio 2015 e dos que máis de 1 millón xa se utilizaron tanto para a accesibilidade rural como para o pago das expropiacións de Pasarón e da Agua 24. En definitiva, o que se trata é de dar cumprimento ao artigo da Lei de Estabilidade Orzamentaria e, en todo caso, sinalar que, aínda así, Pontevedra é dos concellos que menor débeda ten por habitante. Dentro das capitais de provincia, somos a segunda capital de provincia a nivel de Estado que ten menos débeda por habitante. Agás Bilbao seríamos a segunda. E tamén dentro dos concellos galegos, das cidades galegas, tamén somos a cidade das cidades que menos débeda teñen por habitante. En concreto, as que máis teñen son Santiago, Ferrol, A Coruña, despois Ourense, Lugo, Pontevedra e, por último, Vigo. E a nivel absoluto temos tamén máis ou menos unha débeda similar á de Vigo. E incluso hai outros concellos de moito menos poboación, como pode ser Viveiro, Mos, Vilanova, Xinzo de Limia, Catoira, Nogueira de Ramuín, Avión, A Bola, etc., que teñen máis débeda por habitante que o Concello de Pontevedra. Ben, en definitiva, o que seguimos é ou queremos é destinar esta cantidade para a amortización de débeda e seguir disminuindo a mesma débeda, digamos, o importe neste Concello. E nada máis. Señor González Carballo. Señor Fernández González. No, señor... Sí. Señor... Non sei quen pideu. Señor Fernández González ten a palabra. Bueno, buenos días outra vez, entón. Desta que é probable que sea o último pleno ordinario do ano, ou como moito penúltimo, as propostas introducidas polo Goberno no orden do día e o partido que sustenta permítenos facer unha certa valoración do que é a xestión do Goberno. Vexamos, por unha banda se nos trae polo BNG unha moción na que se insta a Xunta o dragado da ría e do río, que é unha moción interesante, pero que xa hai unha aprobada no ano 2013 presentada polo Partido Socialista neste mesmo sentido. Por lo tanto, o consecuente sería pedir ou instar dende a alcaldía o cumprimento desa moción, máis que traer unha moción nova hoxe aquí, porque a responsabilidade do alcalde é xestionar o interés de Pontevedra e, por lo tanto, debería estar máis
interesado en pedir que se cumplan esas mocións que en repetir as mocións que xa están aprobadas polo Pleno. A outra proposta que se nos trae é instar a Radio Galega a que emita ao menos un 50% da música en galego, non? E a mí non se me ocurre nada profundo que decir sobre esta moción. Recoñezo que non lín o expediente administrativo, por tanto, supoño que nel constarán os escritos que neste sentido se remitiron dende aquí a Corporación da Televisión de Galicia, da Radio e Televisión, instando a eso. Supoño que este, ademais, será un dos temas fundamentais, estrela, que debata vostede co presidente da Xunta cando teña lugar ese encontro tradicional de inicio de mandato. O ano pasado foron os furanchos, e así vamos a manter un certo nivel. E o terceiro asunto é o que toca debatir agora, que é a modificación de crédito. Os dous anteriores xa nos dan algunhas pistas. Hai un certo despiste no goberno e a proposta de modificación fala da súa falta de xestión. Pero non o digo eu, basta con ler o expediente administrativo. Segundo consta no expediente, o remanente líquido de tesorería co que contou o goberno municipal foi de 1.788.000 euros aproximadamente, unha cantidade que a legislación permite aplicar a investimentos financieramente sostibles ou a amortizar a débeda. Pois ben, da cantidade total destinouse a investimentos financieramente sostibles algo máis de 477.000 euros. Xa enviamos a amortización 529.000 ao principio do ano e agora van 780.000 máis. En total destinamos a amortizar deuda 1.310.000 euros. É dicir, do total do superávit enviamos a amortizar máis do 73%. E só utilizamos para inversións algo menos do 27%. As cifras falan por sí solas. Conclusión: falta de xestión, falta de axilidade, falta de proxectos, falta de liderazgo. Nos enorgullecemos de ser un concello pouco endebedado, polo que non hai razón algunha para adiantar amortizacións. A única razón será que hai unha falta de capacidade para sacar adiante proxectos e executalos. E este é un claro síntoma de un fin de ciclo, o cual é normal. É normal. Os anos de goberno van pesando. Eu creo, ademais, que con sinceridade e con cariño hai que agradecerlle os servicios prestados, pero o tempo vai pasando e xa non é a época de vostede, señor Lores. Pola súa culpa, exclusivamente pola súa culpa, porque para iso goberna en solitario, estes cartos que se poderían investir na cidade vanse para amortizar débeda. Eu creo que convería que reflexionase sobre iso. O informe de intervención é claro. Ou se aproba a modificación ou incurriremos en unha falta moi grave. E o Partido Socialista non fará nada para perxudicar os intereses deste Concello. Para iso xa están vostedes. Pero tampouco vamos a avalar a ineficacia con o noso voto. Por lo tanto, nós vamos a absternos polo ben dos intereses do Concello. Solamente para preservar os intereses do Concello. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Domínguez, ten a palabra. Buenos días, señor alcalde, concejales. Se nos trae al Pleno una nueva modificación de crédito y ya he perdido la cuenta. No se puede decir que sea una novedad en el gobierno del BNG cambiar sus propias cuentas. No quiero que la gente se confunda. Esta modificación de crédito difiere muchísimo de la presentada hace 2 meses y que fue tumbada por la oposición. En el pleno anterior se nos presentaba una modificación de crédito que presentaba varios conceptos y en aquella ocasión había que decidir si se aprobaban todos o ninguno. En esta ocasión las cosas son distintas. Se presenta una modificación de crédito destinada a amortizar deuda, lo que, como ustedes sabrán, tampoco es una novedad de este Gobierno. La cosa, para resumirlo, sería más o menos así. Punto 1. El Gobierno aparta una cantidad de inversión en los presupuestos para un proyecto. Punto 2. El Gobierno es incapaz de llevar a cabo ese proyecto por su falta de diligencia. Punto 3. Al Gobierno le sobra el dinero y anuncia superávit, que realmente es fruto de su mala gestión. Punto 4. Los servicios del Concello le dicen que es obligatorio que ese dinero que sobra sea destinado a una amortización de deuda o una inversión económicamente sostenible. Punto 5.
ante la dificultad que tiene el BNG de hacer una inversión económicamente sostenible, se decide amortizar deuda. Aún hay un punto más, que es el punto 6. Lo venden en todas partes como un éxito de gestión económica, cuando realmente es un superávit fruto de su incapacidad. Porque si hubiesen querido tener un superávit, así lo hubiesen hecho en los presupuestos. De todas formas, y una vez explicado el porqué, este Gobierno, en este punto en particular, se ha puesto en una situación delicada y, fruto de la responsabilidad del Partido Popular, vamos a abstenernos para no complicar más esta situación. Muchas gracias. Señor Domínguez, algunha outra intervención por parte da oposición? Non hai. Señor González Carballo, ten a palabra. Sí, porque ou eu estou tonto, que todo é posible despois de tanto tempo aquí, pois ou resulta que os motivos polos que se opuxeron á modificación de crédito foi precisamente porque iba a amortización de débeda. Estaban todos de acordo nas outros que eran investimento, nos outros tres conceptos. E votaron en contra porque iba a amortización. Resulta que agora non, agora sí estaban de acordo ca amortización. Home, que cambien de opinión está ben, pero en 2 meses, sinceramente, me recorda o de no es no. É dicir, porque tamén en menos de 2 meses se cambiou de opinión. Voto en falta que teñan aí o letreiro neste pleno, por certo. Así me gusta. E entón, eso, quer dicir, que en 2 meses cambian de opinión e opúñanse por un motivo e resulta que ese polo que agora se absteñen. É, sinceramente, un pouco difícil de entender, non? En todo caso, eu sei que lles molesta a todos que xestionemos ben, pero é dicir, os datos están aí, é dicir, que temos menos débeda por habitante, que pagamos aos proveedores antes de o que determina a lei, etcétera, etcétera. E, por tanto, entendo que sea un motivo molesto para vostedes e que non estén de acordo, lóxicamente. Vostedes serían felices con que este funcionara moi mal, moi mal, moi mal, non? Entón, bueno, xa o sinto e seguiremos traballando nesta dirección. Moitas grazas, señor González Carballo. Sometemos o asunto á aprobación da corporación. Votos en contra. 2, abstencións. 11. Votos a favor, 12. Apróbase por maioría dos concelleiros e concelleiras presentes. Ben, pasamos ao punto número 5, que incremento do límite da cuantía global en concepto de produtividade e gratificacións do personal funcionario do Concello e dos seus organismos autónomos. O señor secretario ten a palabra. A Comisión de Economía e Facenda tamén deste mes ditaminou favorablemente por unanimidade a proposta de acordo. Moitas grazas, señor secretario. Algúnha intervención? Se non hai intervención, sométese o asunto a votación. Votos en contra ningún, abstención ninguna, votos a favor 25, apróbase por unanimidade da corporación. Punto número 6. Proposición do Grupo Municipal de BNG para exixir á Xunta de Galicia que se emita cando menos un 50% da música galega en todos os medios de comunicación de titularidade pública en cada unha das franxas horarias. O señor secretario ten a palabra. Aparece agora, sí, que estaba anterior. A proposición foi ditaminada, por favorablemente pola Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural, coas abstencións dos restantes grupos e voto a favor do BNG. Posteriormente presentouse unha emenda por parte do Partido Popular que poderían explicar e que ao non presentarse con máis de 24 horas de antelación está no arbitrio, na posibilidade do propio autor da iniciativa admitila ou non. Bueno,
Queren que presente a emenda primeiro? Señora Cañizares, que non estaba aquí colocada. Ahora ten... Ahora sí. Vale, pois nos presentamos unha emenda de sustitución para sustituir o punto 1 que teñen vostedes na súa moción por esta proposta de acordo. Instar a Corporación da Radio Televisión de Galicia a continuar desenvolvendo o seu importante labor de promoción e difusión da lingua e cultura galegas. Grazas. Eu tiñamos entendido aquí na mesa que era de adición. Non. Vale. En todo caso, ten a palabra o señor Ouviña Piai. Sí, hola, bo día. En primeiro lugar, comezando pola emenda presentada, dentro do Grupo Municipal do BNG decidimos non aceptar a emenda presentada. Non sei se... Continuo... Sí, vale. Ben, bo día a todos e a todas. Eu creo que estamos aquí todos de acordo nunha cousa, porque a veces parece que non estamos moito de acordo en algunhas outras, pero eu creo que, dende logo, sí estamos de acordo en que os galegos e as galegas somos capaces de levar adiante proxectos absolutamente excepcionais en todos os puntos de vista da vida, pero tamén no eido musical. E isto é debido a que temos unha lingua e unha cultura que forma parte do noso xeito de ser, que é excepcional. Bo exemplo desta amplísima capacidade para levar adiante grandes proxectos é o de Frank Narf, que é unha voz que se nos apagou estes días, unha voz musical que era un dos maiores exponentes da música galega. Pero pola contra atopámonos un desleixo que podemos observar por parte da Xunta de Galiza, e máis neste caso representada na CRTVG, que non entendemos moi ben, malia que a cultura galega aporta arredor dun 2% do Produto Interior Bruto do país, o certo é que o excesivo peso das producións tanto musicais como de outros tipos xeradas fora da Galiza, así unido á carencia de canles propias, fan moi difícil para que as nosas creadoras e os nosos creadores poidan despuntar, poidan chegar ao grande público. E isto é así, a pesares de que a Lei 9/2011 dos Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galiza recolle no seu artigo 4 os principios inspiradores da CRTVG. Entre eles podíamos atopar a promoción e difusión da cultura e a lingua galega, o fomento da produción audiovisual propia, a procura do desenvolvemento do sector audiovisual, entre outras. Mas nós entendemos que a día de hoxe non se están cumprindo estas medidas inspiradoras. Entón, por iso presentamos esta moción. Por iso, con esta moción, o que buscamos principalmente é tentar recuperar o creto perdido pola CRTVG. Temos a nosa man amplísimas canles para promocionar e normalizar a nosa lingua. Aproveitemos tamén a canle musical, aproveitemos para facelo a través do medio público que pagamos entre todas e entre todos. É un traballo de todas e todos, non? Sigamos, pois, continuemos por algo sinxelo, que é exixir a Xunta de Galiza que se emita cando menos un 50% de música galega en todos os medios de comunicación de titularidade pública e en cada unha das franxas horarias. Creo que non pedimos nada do outro mundo. Creo que isto pode ser un dos puntos nos que coincidamos por unanimidade. Eu creo que sería o normal, sería o básico, sería o esencial nun país normalizado, se fose, como certamente algúns din, que estamos nun país normalizado, sería o lóxico, o normal. Moitas grazas e bo día. Moitas grazas, señor Ouviña. Ten a palabra a señora Rei Martínez. Grazas e bos días. Eu, en principio, voume abster, primeiro porque eu falo con músicos galegos e o que piden para restar dificultades a hora de ter que actuar ao vivo é mellorar a regulación das licencias dos locais. Segundo, porque se queremos apostar forte polo noso, promocionar e difundir a cultura galega, hai que apostar forte, porque de mínimo un 50 e non un 80, un 90, un 100%. Por certo,
Se queremos apostar forte polo noso, como estamos en Pontevedra, apostemos polas nosas empresas á hora de organizar eventos ou xestionar o noso local de música. Iso sí que sería un puntazo. E tamén, por certo, habería que aclarar que entende cada un como música galega, porque se falamos da Roda, de Mercedes Peón ou de Milladoiro, todos temos claro que é música galega. O que eu espero é que se falamos de Los Limones, Siniestro Total, Los Suaves, Iván Ferreiro, todos e todas teñamos claro tamén que é música galega. Que entenden vostedes como música galega? Moitas grazas, señora Rei Martínez. Señor Puentes, ten a palabra. Moitas gracias, bo día. Nos imos votar a favor desta moción, fundamentalmente porque queremos que se cumpla efectivamente a Lei 9/2011 de Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galicia, que, como moi ben se dicía, no artigo 4.b, di que efectivamente un dos principios dos medios públicos de Galicia é o da promoción e difusión da cultura e a lingua galegas, así como a defensa da identidade de Galicia, non? Pero, bueno, a lei tamén vai máis aló, non? E fala tamén da lusofonía e fala tamén da difusión da cultura en lingua portuguesa, que tamén está bastante falto este país diso, non? Por lo tanto, o contido da moción a nos parece ben, o imos apoiar e tamén sí que, bueno, permítanme que lles diga que tamén o podemos aplicar cando desde o Concello se contratan actuacións musicais, por exemplo, nas festas de verán, bueno, para traer determinadas actuacións un tanto cañís, como as que vimos este verán, con persoeiros públicos de dubidosa sensibilidade no tema da igualdade entre homes e mulleres, por exemplo, non? Entón, tamén refirme a Bertín Osborne, que conste en acta, non teño ningún problema. Non, eu a Bertín Osborne, por exemplo, e tal. Pero, en todo caso, podeno aplicar e nós tamén o votaremos a favor. Moitas grazas, señor Puentes. Señora Cañizares, ten a palabra. Bos días a todos de novo. Bueno, pois non está mal que despois de 6 meses de ter presentada esta moción aparezca agora. Supoño que esperaban vostedes ganar as eleccións, pero non poido ser, non? Ben, para a súa moción, collen só as partes da Lei 9/2011 dos Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galicia que lles interesan. Collen o punto B e o punto C, pero, sin embargo, non falan do punto A, o respecto á defensa dos principios que informan a Constitución española e o Estatuto de Autonomía de Galicia e dos dereitos e liberdades que neles recoñécense e garantízanse. Tamén olvídanse de poñer o reflexo do pluralismo ideolóxico, político, cultural e social de Galicia. Queda claro que a vostedes só lles interesan algunhas partes da lei. Igual que fan despois, cando siguen e cando falan, de que no artigo número 5, o obxecto do servicio público, e só lo poñen no número 2 cando nos remiten no número 1. Temos que ir a buscar a Wikipedia, como di sempre o señor Vara, para saber cal é o punto número 1, porque non ven na moción. Pois ben, a Corporación Radio e Televisión de Galicia está a cumplir co seu papel de servizo público, tendo como primeira misión mellorar e normalizar o uso da nosa lingua e promover a nosa cultura a través da Televisión de Galicia, da Radio Galega e dos soportes digitais. E o cumprimento desta misión de servicio público e nesa lei non ven condicionado pola emisión dun determinado porcentaxe de música nas diferentes franxes horarias. Non está na lei. Nos votaremos en contra, está claro. Pero, bueno, escoiten, hai un montón de programas dentro da Televisión de Galicia, da Radio Galega, e o Son Galicia, que emiten, por exemplo, Son Galicia emite non só o 50% da música, o 50% da música en galega, sino é exclusiva música galega. É a canle na que dedica máis atención aos grupos musicais galegos emerxentes. E, como dicía María Rei, a señora María Rei, que clase de música é a que entenden vostedes por música galega? Hai outra parte dentro da Corporación de Radio e Televisión de Galicia que é o arquivo sonoro da Radio Galega. Este arquivo sonoro, os entendidos, os axentes especializados din que non se pode facer un mapa musical de Galicia sin contar con este arquivo sonoro. En canto á promoción de novos grupos, teñen programas como Novo Son, Vas a Carnota, outros programas son Zigzag Diario, Zigzag Eirado e o Servicio Público. E Zigzag Diario foi considerado como o mellor programa de televisión
da Televisión de Galega en promover e potenciar e divulgar o ámbito cultural do país. Bueno, hai moitos outros, poderíamos falar de moitos outros programas onde hai música, Lumena Palleira, que ahora xa non está, a mí tamén me gustaba Lalá, que ahora xa o quitaron da grella, pero vamos a ver, eu penso, señor Oubiña, que vostedes non están en situación de exixir, non poden exixir a Xunta de Galicia. En tal caso, poderían instar a Corporación da Radio e Televisión de Galicia, pero non poden exixir porque a lei estáse a cumplir, porque a lei non di nada do tanto por cen que vostedes queren agora mesmo exixirlles que se ten que emitir na programación. E porque se iso é o que vostedes queren, un cambio na lei, o calne máis asentado non é presentar unha moción agora mesmo ao Pleno do Concello de Pontevedra, porque hai cousas moito máis importantes neste Concello para tratar, como é o alcantarillado, os servicios sociais, a limpeza das rúas, os arranxos dos camiños, os puntos de luz no rural, a recollida de lixo polas parroquias, etc. etc. Para iso, para cambiar a lei, supoño que o calne máis axeitado é o Parlamento. Ben, repítolle a nosa intención de voto, que é en contra. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Cañizares. Señor Oubiña, ten a palabra. Bueno, non sei a verdade por onde comezar. Señora Reis, nada, simplemente un pequeno apunte. Vostede comentaba que era pouco ambicioso o 50%. Por iso leva aí unha coletilla que di cando menos. Dicir, pode ser do 50% para arriba. Vale. Señora Cañizares, agora mesmo o que estamos propoñendo nesta moción non é facelo en determinadas franxas horarias que están vetadas a determinados horarios, senón facelo en todas as franxas horarias para que poidan chegar todos os públicos. Facelo ás 2 da mañá na Radio Galega, pois mire, eu supoño que un rapaz de 9 ou 10 anos a esas horas estará dormindo, non? É o lóxico. Tamén mencionaba vostede do artigo número 4, se non me equivoco, punto D, el reflejo del pluralismo ideológico, político e cultural social de Galicia. Non me queda nada máis que citar hai uns meses, no mes de abril, para ser exactos, durante a emisión dun programa da Radio Galega, durante unha canción de Ataque Escampe, a CRTVG suprimiu un párrafo da letra que dicía algo así como adeus, cabronazo, voume un paraíso fiscal como fan os do PP, e non pasou nada, parece ser. Entón, parémonos un pouco a pensar se a humillación a que estamos sometendo aos nosos creadores e as nosas creadoras non pasa solamente por non emitir as súas cancións, senón que pasa tamén por, a maiores, cortala e censuralas. Moitas grazas a quen dispón dun voto favorable para esta moción. Nos imos a continuar a promover a música galega como xa estamos facendo a través de diversos programas na radio, tamén o estamos facendo con festivais de música e estamos insertando tamén dentro da programación normalizada das festas da Peregrina. Exiximos tamén e solicitamos a Xunta de Galiza que se adira a este proceso facendo a través da Radio Galega con cando menos un 50% de música en galego en todas as franxas horarias. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Oubiña. Sometemos entón o asunto á votación. Bueno, rexeitas a proposta, porque a rexeita o grupo que presentou. Votos en contra. 7. Abstencións, 1, votos a favor, 17, apróbase por maioría da corporación. Pasamos ao punto número 8. No, punto número 7, perdón. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do BNG a respecto ao dragado do Fondo da Ría de Pontevedra. Antes de tratar o punto no orden do día, sometemos a consideración da corporación ao ser tratada ahora pola vía de urxencia. Algún inconveniente? Se non hai inconvenientes, pásase a tratar o punto do orden do día. E hai unha emenda? Bueno, pero a emenda se discutirá ao longo da cousa. En principio, non sei, se fala a emenda é da adición.
non é de sustitución. Por lo tanto, no debate, no medio, se engade a emenda de adición. Señor Vara, ten a palabra. Moi bo día. Moitas grazas, señor alcalde. Estamos a falar dun proxecto que tivo seu inicio no ano 2011, que leva unha tramitación xa case eterna, un récord difícil de superar de máis de 5 anos, que experimentou diversos atrasos e dilacións pola necesidade de reelaborar, refacer o proxecto, reiniciar tamén o procedimento do trámite de avaliación ambiental, debido a cambios na legislación e a cambios na propia realidade física na que se pretende actuar e a necesidade de facer novas prospeccións e estudos. Polo tanto, é un proxecto que entendemos que é necesario, que é positivo para mellorar a situación da Canle e da desembocadura do río Lérez. Prevé unha actuación nun tramo de aproximadamente 5 km do río, aguas abaixo da Ponte do Burgo, ata a zona dos Praceres, e hai que decir que xa esta zona foi obxecto de anteriores dragados, o último no ano 1999. E, ademais, unha demanda unánime das confrarías do fondo da ría, tanto Pontevedra, Lourizán como Raxó, levan anos demandando a Xunta que leve a cabo este proxecto, e tamén o Club Naval de Pontevedra ven reclamando melloras na contorna do Porto Deportivo coa necesidade de maior calado e tamén de ter maior calado na canle de navegación do río. Este proxecto ten obxectivos que entendemos que son beneficiosos para a recuperación e a regeneración dos bancos marisqueiros do fondo da ría, ademais para a recuperación do marisqueo a flote, que é a actividade que sufriu unha maior reducción, tanto no número de embarcacións como na de tripulantes como nos ingresos. Permitiría tamén gañar calado no Porto Deportivo e mellorar a situación da canle de navegación. En todo caso, na súa tramitación, e sobre todo no que ten que ver coa declaración de impacto ambiental, haberá un trámite de audiencia pública e tamén, desde logo, serán necesarios os informes ao respecto do Concello de Pontevedra. Esta administración terá a oportunidade de facer as súas achegas, se o considera necesario, no proceso de tramitación do proxecto. O que pedimos con esta moción é, ademais de aceptar a emenda proposta polo Grupo Socialista, é que se axilice e se impulse este proxecto, que, como dixen, ven sendo obxecto de sucesivas dilacións, que se dispoña unha partida orzamentaria no ano 2017 para executar a obra nunha única fase, non como anunciou Portos de Galiza a previsión de facela en diferentes fases, comezando pola zona de aguas abaixo da Ponte do Burgo e no entorno do Náutico. Entendemos que se debe facer nun único procedimento e nunha única fase, e que a obra se licite no ano 2017 con orzamentos da Xunta de Galicia. Por lo tanto, xa que estamos nun momento próximo á aprobación dos orzamentos do Goberno galego, pensamos que é oportuno que esta corporación se pronuncie ao respecto e que teña o apoio maioritario do Concello de Pontevedra. Gracias, señor Vara Torres. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Bo día. Votaremos en contra e, por non cansar, a argumentación ímola desenvolver na defensa da nosa moción que figura no punto 11 da orde do día. Grazas, señor Rei. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Como xa comentei antes, non se entende moi ben a oportunidade desta moción, xa que logo hai unha aprobada por unanimidade xa do ano 2013 instando o dragado da ría Río. Por tanto, solo dicir que se vota en falta facer mención á estación marítima, prometida tantas veces polo Partido Popular, da que non sabemos nada, que foi a emenda que nos plantexamos e que esperamos que sexa recollida polo propoñente. E, quer decir que as obras veñen sendo anunciadas reiteradamente pola Xunta xa dende comenzos de século, sen que se teña executado ata o momento. Hai unha acumulación de lodos e de arrastres durante os últimos anos, producto, unhas veces das riadas ou de diferentes obras públicas, como a Ponte das Correntes ou o AVE, que veñen reducindo o calado
ata tal punto que en Marea Baixa boa parte dos amarres do Porto Deportivo resultan hoxe inaproveitables. A falta de datos oficiales confirmados, parece ser que sería necesario extraer milleiros de toneladas de lodo e area. As queixas dos xestores do Clube Naval de Pontevedra non poden estar máis justificadas, pois son varias as veces que se teñen feito anuncios sobre o inminente dragado dos fondos da ría. Así, por facer algo de memoria, xa no 2007 se anunciaba públicamente que se ia financiar un dragado dun tramo de aproximadamente 5 km da canle de navegación. Máis tarde, o xa expresidente hoxe do Portos de Galicia, José Manuel Álvarez Campana, anunciou no 2009 o dragado. O interese que tiña o ente público naquel momento en anunciar, en optimizar as posibilidades dunha futura estación marítima, que a Xunta naquel momento aínda preveía construir no Porto das Covaceiras como eixo dun proxecto sobre que pivotaría unha fórmula de transporte de pasaxeiros na ría de Pontevedra. En xaneiro de 2010, a Xunta informou ás confrarías de pescadores sobre a evolución do proxecto e se acordou que os lodos extraídos serían depositados nas aguas exteriores, mentras que se reforzarían os bancos marisqueiros coas areas, pero o certo é que a piques de rematar o ano 2016, despois de todas estas promesas, que se fixeron de novo durante a precampaña e a campaña, estamos igual que estábamos. Hai anuncios, hai promesas, pero a situación sigue igual e faise insostible, tanto para o Clube Naval como para o propio río e a propia ría que vanse cegando. Nos esperamos que o propoñente asuma a emenda que complementa a súa moción. Nos vamos a votar a favor, en todo caso, vamos a votar a favor da moción presentada polo BNG. Señor Fernández González Antes, eu creo que debería explicar a emenda, porque creo que non conocemos, polo menos, o público e parte da corporación, a emenda que propoñen da adición. Moitas gracias. A emenda de adición foi presentada en tempo e forma e propón engadir un terceiro punto á proposta que diría requerir a Xunta de Galicia para que explique se mantén os seus plans de executar as obras da estación marítima no antigo Porto das Corvaceiras. Moitas grazas. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi bons días a todos. Ben, vaya por diante que nós imos a votar a favor desta iniciativa. Sempre estivemos a favor de que se faga este dragado, si ben é verdade que, como todos os que coñecen este asunto saben, porque están informados por de elo, require unha complexidade administrativa bastante intensa, non? As tramitacións medioambientais, os requisitos da normativa comunitaria, a cantidad de informes que hai que pedir a diversos organismos públicos fai que tramitar un dragado nesta parte do río Léredes conleva unha burocracia quizás excesiva e sobre a que o mellor habería que reflexionar cando se legisle, pero é verdade que son condicionantes que veñen impostos pola Unión Europea e, polo tanto, a legislación española non ten máis que transpoñela e facela cumplir, e cumplila tamén as comunidades autónomas. Isto, entre outros requisitos que se fan necesarios, son, por exemplo, informes por parte de Patrimonio, do Instituto de Estudios do Territorio, da Conservación da Naturaleza, de Aguas de Galicia, de Sanidade, da Consellería do Mar e, por suposto, de Costas e dos Concellos de Poio e Pontevedra. E, precisamente, este celo en preservar e garantir que non vai haber ningún atentado medioambiental, como algún grupo desta corporación pretende facer saber, ese é o objetivo de que se faga e se cumpla escrupulosamente toda esta normativa. Ese é o motivo de que a día de hoxe todavía non se pudera iniciar o dragado. Temos antecedentes neste Concello de que non, cando se fixeron obras como a da Ponte das Correntes sin pedir permiso a Costas, pois ao final a Administración reacciona e paraliza as obras. Eu creo que non é isto o camiño o que debemos levar. Eu creo que a Administración debe ser a primeira en dar conta de que se cumple a normativa medioambiental. Por lo tanto, vai o noso voto a favor. En canto a emenda do Partido Socialista, pois, bueno, isto é unha proposta que tamén era unha proposta do candidato do Partido Socialista no 2011, facer unha estación marítima, pero en todo caso, nós, pola nosa banda, non temos ningún convinte en requerir a Xunta para que explique se mantén eses plans de executar a estación marítima. É unha simple petición de información. Pero, en todo caso, o señor Fernández Lore supoñía que esta era unha desas cuestións a do dragado que vostede tiña falado co presidente da Xunta nas reunións que tivo con el. Parece ser que non, que solamente falaba dos furanchos,
falaba tamén de outras cuestións como se que se faga a variante de Alba, do transporte metropolitano, do edificio judicial que se estaba en marcha, pero parece ser que esta non foi unha prioridade. Sí que é unha prioridade cando vostede acude ante os medios de comunicación, pero creo que non o falou. Igual o falou non dixo nada con quen ten que falalo, que co presidente da Xunta. E seguramente se falara deso non estaría hoxe traendo aquí unha mocións que vostedes critican cando se trata de instar a alguén a facer algo, porque a nós nos dicen que eso debe ir como un rogo, pero vostedes o traen como moción. Isto, no fondo, é un rogo a Xunta de Galicia. En segundo lugar, señor Fernández Lores, creo que isto tamén denota un pouco de desleixo ou menosprecio dos representantes, os deputados do BNG no Parlamento de Galicia. Aquí ten o señor Bará. Creo que, se está diputado no Parlamento vai ter a oportunidade de presentar emendas no orzamento da Xunta de Galicia, que vostede veña aquí a pedir desde o Concello que pidamos que se faga esta previsión no orzamento da Xunta e que vostede non confía moito no señor Bará. Iso é o que parece, señor Fernández Lores. Polo tanto, dito isto, insisto, nos imos votar a favor, confiamos en que se cumpla a normativa, xa nos gustaría que estivera executado este dragado, pero os tempos son os que hai que respetar, os que marca a normativa, e, desde logo, nos non estamos a favor de que se faga, como se fixo aquí desde o Concello de Pontevedra, unha actuación con afección medioambiental sin ter os permisos establecidos pola normativa. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señor Vara Torres, ten a palabra. Ben, non sei se hai algún grupo aquí que ten a exclusividade a hora de presentar iniciativas, concretamente sobre este tema. Eu penso que estamos, como dixen antes, nun momento oportuno para facer esta proposta, para aprobarla por parte desta corporación. Hai unha nova corporación, hai un novo goberno na Xunta, estamos no período previo á aprobación dos orzamentos do goberno galego, polo tanto, máis oportuno non pode ser presentar neste momento esta iniciativa. E con respecto á intervención do representante do Partido Popular, efectivamente, un proxecto destas características é moi complexo, necesita moitos informes, pero 5 anos ou 6 anos de tramitación parece que é un pouco excesivo. Penso que xa podía estar culminado ese procedimento e as obras iniciadas. E non se preocupe vostede porque este parlamentario xa presentou esta iniciativa no Parlamento galego, agardo que se poida tamén debater pronto como proposición non de lei e agardo que os seus compañeiros e compañeiras no Parlamento galego voten a favor como están votando vostedes aquí, porque sería a garantía de que se leva a cabo esta iniciativa, de que conta con financiación nos orzamentos da Xunta do ano 2017, porque o que di exactamente a moción é, que está tamén presentada no Parlamento, instar a Xunta de Galicia a dotar dunha partida orzamentaria o orzamento do ano 2017 que permita licitar o proxecto de dragado do fondo da ría de Pontevedra nunha única fase. Axilizar a aprobación do proxecto para que as obras poidan comezar ao longo do ano 2017. E como anunciei xa na miña primeira intervención, aceptamos tamén a emenda do Grupo Socialista que propón incluir un terceiro punto que é requerir a Xunta de Galicia para que explique se mantén os seus plans de executar as obras da estación marítima no antigo Porto das Corvaceiras. O que agardamos, en todo caso, é que vostedes, representantes do Partido Popular, teñen algunha capacidade de influencia ante os seus compañeros que toman as decisións en Santiago e que se aprobe tamén esta iniciativa no Parlamento galego e, sobre todo, que se aprobe e que se faga eficaz nos orzamentos da Xunta de Galiza para o ano 2017. Señor Vara Torres, eu creo que está o tema suficientemente debatido. Votos en contra da moción, 2, abstencións, ningunha, votos a favor, 23, apróbase por maioría da corporación. E pasamos ao punto número 9. Vaya, por Dios, eu quero ir un pouco adiantado hoxe. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre os parques infantís adaptados. Señor secretario, ten a palabra. Es que como hai unha emenda posterior, isto empeza... O ditame da Comisión de Mobilidade e Infraestructuras, Obras e Servizos foi favorable por unanimidade. Posteriormente hai unha emenda de adición que explicará o grupo, bueno, unha emenda de sustitución, máis ben, que explicará o propio grupo.
Moitas grazas. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. A emenda de sustitución foi por un pequeno erro que houbo na presentación da moción, xa está susanado. E este Grupo Municipal do Partido Popular presenta esta moción facéndose eco dun escrito dunha veciña de Pontevedra, María José Freire Franco, que entregou no rexistro deste Concello xunto con 1.162 firmas o 23 de setembro deste ano 2016 e o escrito di así: o obxectivo desta recollida de firmas é a vida en igualdade sen barreiras para que ningún neno, independentemente das súas capacidades, quede sen xogar. Todos os nenos e nenas na súa infancia necesitan actividades de lecer e tempo de xogo que no caso dos nenos e nenas con diversidade funcional é fundamental para potenciar as interrelacións cos seus compañeiros, estimular os seus sentidos e fortalecer a súa integración social. Dentro das discapacidades físicas e motoras atopamos persoas que sofren a diario barreiras arquitectónicas que limitan a súa vida social e laboral. No caso da infancia, a maioría das veces estas barreiras son sufridas polos seus familiares, pero hai outras que non poden saltar porque nin siquiera teñen esa posibilidade. Dentro das actividades de lecer, os parques infantís forman parte fundamental nas súas vidas, pero para os nenos e nenas con mobilidade reducida, iso transfórmase nunha nova barreira ao non contar estes con xogos adaptados para as súas necesidades. O artigo 4º do Decreto 245/2003 do 24 de abril, polo que se establecen as normas de seguridade nos parques infantís de Galicia, di: os parques infantís serán accesibles para os menores discapacitados segundo o establecido na Lei 8/1997 do 20 de agosto de accesibilidade e supresión de barreiras na Comunidade Autónoma de Galicia, DOGA número 166 do 29 de agosto, tratándose de integrar posibilidades de xogo adaptadas para estas persoas. Ante as últimas reformas realizadas no Parque Infantil da Praza de Barcelos, tiñamos a esperanza de que se contase con este colectivo tan vulnerable, pero unha vez máis tócanos ás familias e ás asociacións loitar por reclamar os seus dereitos. Asinado María José Freire Franco. Polo tanto, elevamos ao Pleno para o seu debate e aprobación a seguinte proposta de acordo. Solicitamos á Xunta de Goberno do Concello de Pontevedra a instalación de elementos adaptados ás persoas con mobilidade reducida, como poden ser randeiras para nenos e nenas con diversidade funcional e distintos grados de necesidade de apoio, así como a revisión de todos os parques municipais e, así mesmo, eliminar todos os elementos que impidan o acceso a nenas e nenos en cadeira de rodas ou cadeiras adaptadas. Moitas grazas, señora Rodríguez Teso. Señora Rei Martínez, ten a palabra. Grazas. Dende logo, meus parabéns a María José Freire Franco por esa loita a hora de reclamar os seus dereitos e, por ende, a concelleira Rodríguez Teso por darlle voz e traer a este pleno unha moción coa que nos estamos máis que de acordo. Moitas grazas. Señora Moreira, ten a palabra. Bos días, moitas gracias. A Convención das Nacións Unidas sobre os Dereitos do Neno, aprobada no Tratado Internacional o 20 de novembro de 1989, establece no artigo 31 o dereito do neno ao descanso e esparecemento, o xogo e as actividades recreativas propias da súa idade e a participar libremente na vida cultural e nas artes. Os estados asinantes entre os que se atopa España comprométense a promover o dereito do neno a participar plenamente na vida cultural e artística e propiciar oportunidades apropiadas en condicións de igualdade de participar na vida cultural, artística, recreativa e de esparecemento. O xogo e o ocio educativo e lúdico están recoñecidos como un dereito das nenas, nenos e adolescentes, básico para o seu desenvolvemento integral como persoas. O cumprimento dos dereitos da infancia é unha responsabilidade compartida por toda a sociedade. Por iso, o compromiso coa súa educación e coidado, incluindo o ocio educativo e lúdico, é algo que nos atinxe a todas as persoas e, por suposto, as administracións públicas, con máis ou menos competencia en materia de infancia. As actividades positivas de ocio educativo propician ambientes xeradores de estímulos, seguros e de confianza, necesarios para un axeitado crecemento vital, axudan as nenas
nenos e adolescentes a relacionarse socialmente, a modular a súa conduta, a enfrontarse e a adaptarse con flexibilidade e permeabilidade ás experiencias e a desenvolverse emocionalmente. Por mor diso, faise imprescindible que teñamos entre as nosas prioridades como administración local que somos, garantir que os nenos e nenas con discapacidade sensorial, cognitiva e motora poidan disfrutar dun ocio educativo inclusivo, dun xeito libre e sen barreiras, nos parques infantís do noso concello. O Concello de Pontevedra conta con 53 parques infantís no ámbito urbano e rural, para os cales non existe un plan de mantemento que permita dunha forma ordenada e planificada cumprir coa accesibilidade. Na redacción desta moción, votamos en falta que se recolla o mantemento e conservación, fálase de revisión, dos parques infantís a través de brigadas municipais, exercendo unha xestión pública destes espacios de ocio infantil. E tamén votamos de falta que na eliminación de elementos que impidan o acceso se faga mención dun xeito explícito que esta eliminación de elementos son para favorecer o acceso universal aos nenos e nenas con discapacidade sensorial, cognitiva e motora. Nos imos a votar a favor desta moción. Grazas. Grazas, señora Moreira. Señora Castro Rei, ten a palabra. Sí, bo día. O PSOE vai votar tamén a favor desta moción, como non podía ser de outra forma. Por unha banda, temos registrada unha moción en términos similares e, por outro lado, entendemos que a accesibilidade nos parques infantís é un reto pendente. Tanto o parque como os elementos de xogo deberían ser accesibles para todos os nenos. Isto crearía un espazo inclusivo no que os nenos e nenas divirtanse xuntos. Ademais, estudos técnicos realizados demostran que os parques infantís creados desde un inicio con criterios de accesibilidade son máis innovadores e divertidos, sempre máis seguros e non teñen un maior custo económico. Tamén, por outro lado, se trataría de cumprir a normativa, o que aludiu a miña compañeira, ao Real Decreto 245/2003 e a Lei 8/97 de accesibilidade e supresión de barreiras na Comunidade Autónoma de Galicia. Para rematar, como sabemos que a este goberno gustalle viaxar para tomar exemplos de outras cidades, recomendamos como exemplo de realización exemplar e auténtica declaración de compromiso sobre a concepción de xogo dende o punto de vista da accesibilidade o Parque Tête d'Or de París. Dentro do noso país tamén temos exemplos en Alicante, en Getafe ou incluso un parque novo que existe en Madrid. Moitas grazas, señora Castro Rei. Señor Bará, ten a palabra. Bo día, agradecemos as suxestións e os consellos dos grupos municipais. Desde logo, nos gustanos moito viaxar e facémolo frecuentemente, aínda que vostedes o critiquen normalmente, non? E facémolo para aprender, pero tamén para ensinar, afortunadamente, non? Porque nos chaman de moitos sitios tamén para presentar todas as melloras e transformacións que se fixeron na noso concello, que son obxecto de recoñecemento e de admiración en todo o mundo. Espero que se alegren por iso tamén. En canto a esta moción, non utilizaron a Wikipedia, utilizaron o corta e pega e así pasa o que pasa, non? Afortunadamente xa correxiron o erro. Agradecemoslle moito que traian aquí este tema porque nos permite falar dos parques infantís, da accesibilidade nos parques e na accesibilidade en toda a cidade, porque esta é unha cidade modélica nese sentido, é un concello modélico, non na integración das persoas, de todas as persoas, en condicións de igualdade nos espazos públicos, un modelo de cidade da infancia para a infancia que é obxecto de recoñecemento e, sobre todo, para a figura mundial máis importante nesta materia como pode ser, como é Francesco Tonucci, non? Que pon esta cidade de exemplo neste sentido, non? E isto é posible porque hai unha aposta política decidida e clara, que xa digo, moitas veces contou con resistencias e con oposición de persoas que se sentan na bancada da oposición, e porque hai tamén un compromiso de traballo por parte dos técnicos municipais, non? Que se esmeran tamén para facer
ben os proxectos e por ter en conta a accesibilidade en todos os espazos públicos, tamén nos parques infantís. Polo tanto, as liñas de traballo deste goberno van no camiño de buscar a integración das persoas con discapacidade nos espazos públicos, tamén nos espazos e áreas de lecer, de facer máis accesibles tanto os espazos como os propios elementos de xogo. E esta moción ven derivada dunha iniciativa, dunha proposta dunha persoa con respecto ao Parque de Barcelos, xustamente cando o Concello de Pontevedra anunciou que ia ampliar o Parque de Barcelos e que ia ter en conta a cuestión da accesibilidade e que se ian instalar xogos e elementos de xogo accesibles neste parque, porque agora podese ampliar porque gañamos espazos de uso peonil e podemos facelo. E isto lévanos a falar, desde logo, do proxecto Barcelos, do feito de que gañásemos espazos de uso peonil no ámbito da praza e do colexio, de que os nenos e nenas do colexio poidan ter agora zonas de xogo que antes non tiña, e que poidamos tamén dispoñer nese ámbito de zonas de actividade deportiva e tamén de que poidamos ampliar o parque. Iso podémolo facer porque contamos cun amplo respaldo social, contamos tamén co apoio de moita xente, sobre todo da comunidade escolar, pero contamos coa oposición contundente e frontal do Partido Popular que intentou que non se levase a cabo ese proxecto. Afortunadamente, levouse a cabo, afortunadamente, hoxe en día é recoñecido como unha mellora por a maioría da poboación e agora permítenos precisamente ampliar o Parque de Barcelos e instalar eses xogos adaptados que son necesarios neste parque e noutros parques da cidade onde xa se foron instalando en anos pasados. E con respecto ao tema da conservación e mantemento dos parques, teño que dicirles que no principio deste mandato encargamos un estudo sobre a situación dos parques infantís, que está a disposición de todos vostedes, onde se detectaban efectivamente algunhas deficiencias e que se foron correxindo, que se van correxindo progresivamente. Por lo tanto, estamos atentos a esas cuestións e hai un traballo sistemático e de moita calidade que fan os técnicos municipais para que os parques infantís estén nas mellores condicións. Moitas gracias. Grazas, señor Bará. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Errar é humano, señor Bará. Alégrome de que sexa vostede tan divino para non equivocarse nunca. O estudo ese que di vostede que encargaron, espero que sexa un pouco máis exhaustivo do que parece que era hai 2 meses que vostede decía que en Monteporreiro non había problemas e despois tuvo que enmendarse como a min, así que xa non é tan divino, tamén errou. En fin, hai máis de 3 anos que prometeron vostedes ese parque adaptado en Barcelos. Máis de 3 anos. Entón, ten que entender que os veciños o pidan, porque como prometeron pero non cumplen, pois por eso. É moi importante que entre todas e todos axudemos a facer visible unha realidade e é que por enriba da diversidade funcional está a persoa e temos que aprender a ver máis alá dun bastón ou dunha cadeira de rodas e ver ao neno. Os nenos e nenas con diversidade funcional son, ante todo, nenos e nenas e non só teñen dereito a xogar, senón que deben facelo. Teñen que aprender ao igual que calquer neno valores como compartir, o traballo en equipo, aprender a sociabilizarse, etc. Non estamos a mendigar un columpio adaptado, ao que por lei teñen dereito, senón que queremos ir máis alá, que os parques de Pontevedra sexan lugares onde todos teñamos cabida, nenos, adultos e maiores, podamos disfrutar dunha zona de ocio e que poidamos decir que Pontevedra é unha cidade para todos e todas, independentemente da idade, condición, raza, sexo ou diversidade funcional. Porque todos nacemos dependientes e volvemos a ser dependentes cando nos facemos maiores, porque a diversidade funcional non resta, que senón que enriquece. Porque podemos falar varios idiomas, pero en embargantes non saber comunicarnos. Eso pasa moitas veces aquí. Hai nenos e nenas que utilizan braille, a linguaxe de signos, pictogramas ou simplemente a ollada, pero iso non os fai menos válidos. Todas as persoas, nenos e adultos, somos diferentes, embargantes, moitas veces somos intolerantes ante a diferenza. Non se pode amar aquilo que non coñecemos e non se pode coñecer aquilo que damos a espalda. Entre todos podemos facer as cousas moito mellor e pregámoslle que eso de adaptar os parques non se quede solo en promesas, que ese parque no que puxeron un columpio adaptado, que é o Parque das Palmeiras, pensen que, aparte de poñer o columpio adaptado, ten que ser accesible chegar ao columpio, que non o é. Moitas grazas.
Gracias, señora Rodríguez Teso. Señor Bará, ten a palabra para... Sí. Ben, eso de embargante soa un pouco raro, así, un pouco anticuado, non? Recomendaríalle que o correxise para próximas intervencións. En todo caso, teño que precisarlle con respecto ao texto da moción que hai un erro aquí no texto que vostedes cortan e pegan, que di: ante as últimas reformas realizadas no Parque Infantil de Barcelos tiñamos a esperanza de que se contase con este colectivo. Non houbo aínda ningunha reforma no Parque Infantil de Barcelos. Houbo as reformas na praza as que vostedes opuxeron e que permiten que agora se poida ampliar o Parque Infantil e que se poidan instalar estes xogos demandados. Polo tanto, como vexo que se suman a este proceso imparable de transformación da cidade e de que a accesibilidade se convirta e sexa unha cuestión fundamental no noso modelo, pois imos, como xa fixemos na comisión, por certo, imos votar a favor desta moción. Moitas grazas, señor Bará. Señora Rodríguez Teso. Sí, señor alcalde, moitas gracias. Solo para pechar. Bueno, como don perfecto divino non para de corrixirme, pois vamos a instalo tamén, vale, a que lle dé unhas clases ao resto da corporación, xa que é perfecto falando galego, encántame, porque, bueno, eu perfecta non son, pero, bueno, son humana, que é moito mellor. Moitas grazas. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da moción. Ningunha, abstencións, ningunha. Votos a favor, 27. Apróbase por unanimidade, 25, perdón. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes na corporación. Pasamos ao punto seguinte, que esta vez sí é o número 9, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para dotar con desfibriladores as instalacións deportivas e outros edificios municipais do Concello. O señor secretario non ten nada que decir, porque o temos que decir nós. Aceptamos a proposta de inclusión por urxencia, se non hai ninguna intervención, e ten a palabra o señor Abeigón Costa. Bien, gracias, señor alcalde. Buenos días, señoras y señores compañeros concejales de esta corporación, funcionarios del Ayuntamiento, medios de comunicación y, como no, a todos los asistentes al pleno de hoy. Como bien nos ha indicado el señor secretario del Pleno, esta moción, que se titula Dotar con desfibriladores, instalaciones deportivas y otros edificios municipales del Ayuntamiento de Pontevedra, es una de esas mociones por las cuales uno se puede sentir especialmente orgulloso de estar en política, porque esta moción es una medida de gran impacto que contribuye a salvar vidas. Y sin impera el sentido común, que aunque a veces en este ámbito, en el de la política, es el menos común de los sentidos, nuestra propuesta debería hoy contar con el beneplácito del resto de los grupos políticos, con el fin de que se cumpla nuestro objetivo, que es proteger la ciudad de Pontevedra. La primera parte de la moción hace referencia a aspectos de carácter legislativo, como la Ley 7/2003, de 9 de diciembre de Ordenación Sanitaria de Galicia, o el artículo 43 de la Constitución española, que reconoce el derecho a la protección de la salud y declara que compete a los poderes públicos organizar y tutelar la salud pública a través de medidas preventivas. Se calcula que en nuestro país se producen anualmente más de 30.000 paradas cardiorrespiratorias extrahospitalarias, muchas de ellas en la población joven e incluso en el ámbito deportivo. Y en este, no solamente en los que practican deporte, entre los practicantes de deporte, sino también entre el público asistente o los espectadores. De todas estas situaciones de emergencia sanitaria, la parada cardiorrespiratoria repentina se contempla como una situación única en la que el objetivo principal e inmediato es recuperar la vida del que la sufre. En Galicia, las enfermedades cardiovasculares constituyen uno de los problemas de salud más importantes. Entre el año 2001 y el 2005, el Servicio de Urgencias Sanitarias de Galicia aplicó el desfibrilador externo semiautomático, también conocido como DESA, a 5.000 pacientes. Según las estadísticas, la incidencia por muerte súbita es de un caso por 1.000 habitantes al año. Pontevedra tiene 83.000 habitantes. En un 80% de las muertes que se producen por insuficiencia cardiovascular, estas se podrían haber evitado
si los afectados recibiesen una atención con un desfibrilador de forma inmediata. Es por ello que esta moción incide en dotar de estos aparatos las instalaciones deportivas que no lo tienen, unas los tienen, otras no los tienen, y los edificios públicos de este ayuntamiento que carecen del mismo, puesto que son lugares muy concurridos donde trabajan muchas personas, hay muchos funcionarios y también hay una gran o grandísima afluencia de personas, lo cual aumenta la posibilidad de que se produzca una parada cardiovascular. Es decir, que por salud pública, ¿vale?, la salud que afecta a todos, y por salud laboral que afecta a los trabajadores del ayuntamiento, como así nos lo ha hecho saber el técnico municipal de prevención de riesgos laborales de este ayuntamiento, es recomendable que se instalen estos equipos. Para terminar, podría decir que las causas de esta situación son la fibrilación ventricular y la taquicardia ventricular, son términos de carácter médico, pero sí tenemos que saber que tienen como tratamiento efectivo únicamente en la misma la desfibrilación eléctrica temprana, que consiste en que nos aplican, en el caso de que nos pase esto, una descarga eléctrica en el pecho y, tal y como propone la comunidad científica, este remedio suele ser de gran utilidad si se hacen con los equipos técnicos homologados, puesto que son los únicos que recuperan o restablecen el ritmo cardíaco. La tecnología hoy en día ha permitido desarrollar estos equipos que con un mínimo aprendizaje prácticamente lo puede desarrollar cualquiera, no hace falta ser personal no sanitario. Por lo que nuestra propuesta de acuerdo para aprobación aquí en el Pleno son 4 puntos y el primero es que se apruebe dotar de desfibriladores externos semiautomáticos DESA las siguientes instalaciones deportivas de la ciudad, el Estadio Municipal de Pasarón, que sabemos que tiene 2, pero consideramos que alguno mayores no le vendría mal. El campo de fútbol de hierba sintética de Monteporreiro, el pabellón de Monteporreiro, el pabellón municipal de Marcón. Segundo, dotar igualmente con desfibriladores externos semiautomáticos, es decir, los mismos que antes, los siguientes edificios municipales, el edificio administrativo del Ayuntamiento de Pontevedra, que es el actual edificio en el cual se realizan prácticamente la mayoría de las funciones administrativas, el Pazo da Cultura, junto con el recinto ferial, en estos 2 haría falta uno solo, el Mercado Municipal de Abastos, el teatro principal, recinto en el que nos encontramos ahora, junto con el edificio administrativo que se encuentra en la parte superior, los servicios operativos y cualquier otra dependencia que el Comité de Seguridad y Salud, que es un ente que está en este ayuntamiento, recomiende. Tercero, favorecer todas las medidas necesarias para la formación en el manejo y utilización de los citados desfibriladores por parte del personal interesado y que desarrolla la actividad profesional en las mismas con el objetivo final de cardioproteger a todos los deportistas de Pontevedra, así como a todos los usuarios, visitantes y funcionarios que frecuenten o desarrollen su actividad en las mismas. Y cuarto, difundir públicamente en los medios de comunicación local y a través de los medios de difusión municipal este acuerdo para poner en conocimiento de la población de Pontevedra su contenido, dada la importancia vital del mismo. Concluyo diciendo que los costes de estos aparatos no son elevados, el precio medio de un desfibrilador, de un DESA de alta calidad, está en torno a 1.195 euros, del mejor modelo a los 925 del modelo más económico. Aunque este grupo, el Partido Popular, entendemos, y creo que ustedes así también lo entenderán, la adquisición de un aparato que salva vidas no es un gasto sino una inversión y que la vida de ningún pontevedrés debe estar en juego por el coste de ningún aparato. Queremos transmitir un mensaje a la ciudadanía de que la muerte súbita no es inevitable, la muerte súbita es evitable si tenemos un desfibrilador a mano que lo podamos usar y de hecho está que ya se usó. Uno de los que tenemos actualmente ya se usó. Y que debería haberlo en todos los edificios públicos y en el Ayuntamiento de Pontevedra tiene que estar a la altura de estas circunstancias cuanto antes, por si se da un caso, poder estar a la altura y resolver este problema con un final feliz. Quiero terminar agradeciendo al ilustre Colegio Oficial de Médicos de Pontevedra que apoyan y respaldan nuestra moción y la estiman oportuna, escrito que viene firmado por el doctor Campos Villarino, que es su presidente, y también queremos agradecer la colaboración de la Fundación Pública de Urgencias Sanitarias de Galicia, el 061, a Óscar Díaz Castro, jefe del Servicio de Cardiología, Estructura de Gestión Integrada, Pontevedra, Osalnés. Nada más. Muchas gracias, señor alcalde. Muchas gracias, señor Abeigón. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, hoxe estamos de noraboa.
Ao señor Abigón costoulle 17 meses e unhas cuantas ocurrencias presentar unha moción sensata, pero ao final conseguiu. Creo que debemos felicitalo por iso e tamén ao señor Moreira que tanto confiou nele e tantas oportunidades lle deu nesta travesía destes meses. Esperemos que isto non sexa como a fábula do burro e a flauta, dito sea con maior dos respetos e con toda a miña consideración, que é a que merece o noso insigne concelleiro. Este humilde exterminador do deporte pontevedrés anuncia que o Partido Socialista vai apoiar a súa moción e anímalle a seguir por o camiño da sensatez, que evidentemente é espiñoso e ata proceloso, pero seguro que lle reportará grandes satisfaccións a vostede e aos seus descendientes se algún día se lles ocurre ler as actas dos plenos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández González. Non sei quen intervén agora aquí. Se non hai, señora Ribeiro Portela, ten a palabra. Moi bo día. Pois acolléndome ao segundo parágrafo da súa exposición de motivos, a mí me gustaría poder engadir un punto previo ao resto dos puntos que están na súa proposta de acordo, no que se pudera instar a Consellería de Sanidade en aplicación das súas competencias para que regulase a instalación de desfibriladores externos fora do ámbito sanitario. En estes momentos, esta comunidade autónoma carece desa regulación, como a están levando á práctica outras como Andalucía, País Vasco, Cataluña, Canarias, tamén Asturias recentemente, neste mes de setembro, que a través dun decreto regulou o uso destes dispositivos. Digo porque sería moi interesante que se permitise unha unidade de criterios para todo o país e a administración competente, en este caso, a propia Consellería de Sanidade a través da súa área de saúde pública. Isto que significa? Pois significa que, como fan en outras comunidades autónomas, se regule, por exemplo, en que instalacións deportivas teñen que estar, en cales non, en que espazos públicos teñen que estar, en cales non. Por exemplo, en Asturias se regula para instalacións deportivas que teñan unha afluencia media diaria de máis de 500 persoas ou, por exemplo, locais de espectáculos públicos con aforo de máis de 750 persoas. En outras comunidades esta cifra varía, aínda que son coincidentes, por exemplo, Cataluña, Canarias e tamén Andalucía, que foi a pioneira en introducir este tipo de regulamento. En todo caso, desde o Grupo de Goberno imos apoiar esta moción, pero sí que me gustaría que se recollese este punto porque me parece necesario. Logo tamén comentarlles que creo que fomos pioneiros na introducción destes dispositivos nas instalacións deportivas, temos en este momento 3, e que sí me gustaría aclarar, porque vostede o dixo como algo que non se daba a entender que non era moi necesario, pero sí que o é a cuestión de formación das persoas que nas instalacións deportivas vayan a atender o uso destes dispositivos. No Concello de Pontevedra hai máis de 5 anos que se puxeron en marcha e veu acompañado de un curso de formación intensivo para todo, en este caso, todos os operarios do Instituto Municipal de Deportes. Esta mesma semana se vai a facer outro novo curso, é dicir, que é necesario unha formación continua, porque non solamente é aplicar con un botón o que sería esa descarga, sino que tamén é necesario outro tipo de coñecementos. Desde logo que paulatinamente trataremos de ir introducindo nos restantes servizos do Concello o uso dos mesmos, pero eu insisto na necesidade de unha regulación que permita esa unidade de criterio en todo o país e que non faga diferencias das persoas que acuden a un pabellón deportivo en Pontevedra con outras que acuden en Vilagarcía ou mesmo un espectáculo nun auditorio como de Pontevedra ou un outro como pode ser en Vigo ou demais. Debe haber unha unidade de criterio e esta debe aplicarse. Na prensa viña estes días que desde a Consellería de Sanidade se iba a poñer en marcha unha especie de drones xeolocalizadores para a aplicación de determinadas cuestións a este respecto, pero, eso
vamos, permítame que creo que non ten moito que ver co que aquí se está demandando. En todo caso, pois eso, non so voto a favor e me gustaría que si puderan introducir ese apartado 1 previo aos puntos que vostedes plantean. Moitas grazas. Señora Ribeiro, señora Beigón, ten a palabra. Bueno, señor Fernández, don Agustín, ya sabíamos que usted era una persona muy lista y que se cree que Stephen King es el dueño del burger. Lo que no sabíamos es que usted quería utilizar este espacio del Pleno del Ayuntamiento de Pontevedra, porque se retransmite por streaming, para prodigarse como gracioso. Eso nos es cuanto menos novedoso. En principio, nosotros vaya por delante nuestro agradecimiento a los grupos que han votado esta moción en la comisión, y porque entendemos que votar esta moción es votar a favor de los ciudadanos de Pontevedra. ¿Y qué pasa? ¿Que el resto de las mociones no lo es? Sí. Pero esta, concretamente, por lo que dije antes, es una moción de gran impacto que contribuye a salvar vidas. Y por ello le reitero nuestro agradecimiento a los grupos, a Ciudadanos, le reitero nuestro agradecimiento al PSOE y le reitero también a Marea que hayan hecho un ejercicio de sensatez y de responsabilidad los tres apoyándola. Miren, preparando el pleno esta semana pasada, dado que nuestros compañeros de Marea Pontevedra últimamente en cada moción que en materia deportiva presentábamos el Partido Popular se abstenían, decidí buscar en Google otras acepciones o reflexiones sobre el concepto de la abstención, que me permitiesen entender otras acepciones o incluso llegar a empatizar con ellos. Y mi sorpresa es que si ponen en Google abstención, aparece Marea Pontevedra. Esto hasta el jueves de la semana pasada, fecha en la que se celebró la Comisión de Bienestar Social, porque desde entonces, si ponemos en Google abstención, aparece Bloque Nacionalista Galego. Les recuerdo que en la citada comisión se han abstenido en todo. Y yo la única explicación que le encuentro a este fenómeno es la misma por la que los bostezos se pegan, la risa puede ser contagiosa, ver llorar a otras personas nos emociona y si oímos toser nos entran ganas de hacerlo. Sencillamente porque sufrimos un efecto espejo llamado ecocinesis, que es una imitación involuntaria e impulsiva que el cerebro hace de los gestos o conductas vistos en los otros, también llamado automatismo imitativo o ecopraxia. Y aquí en el Pleno, pues ahora la ecocinesis está en abstenerse. Aunque eso sí, Marea Pontevedra en esta ocasión no se ha abstenido y ha votado a favor de la moción, no porque la presente el Grupo Municipal del Partido Popular, sino porque beneficia a los pontevedreses, cosa que ustedes no lo hicieron en la comisión. Por cierto, lo de Google es una broma, ¿eh? No lo busquen, veo que están ahí con el teléfono, es una forma de ironizar. Ayer, usted, señor alcalde, acudió a un acto organizado por Stop Accidentes y contó que a veces le paraban por la calle y le comentaban cosas con el tema de la reducción de velocidad. Puntualizando, por su parte y con énfasis, con las vidas humanas no acepto bromas. Y sabe una cosa, los allí presentes le creímos. Sí, le creímos, señor alcalde, le creímos. Y en la comisión, curiosamente, ustedes se abstienen. Paradójicamente, en una comisión, una moción que presentamos para salvar vidas. Miren, en el acta del Comité de Seguridad y Salud, que es un ente, que lo dije antes, que hay en este ayuntamiento, con fecha 19 de abril del 2013, se le pidió la instalación de desfibriladores. A día de hoy no los hay. Con las vidas humanas no acepto bromas, dijo ayer el alcalde de Pontevedra. En el acta del Comité de Seguridad y Salud de este ayuntamiento de fecha 14 del 10 del 2015, 2 años después, tiempo tuvo, el representante sindical del CSI pregunta de nuevo sobre la dotación de los desfibriladores que están sin entregar. Con las vidas humanas no acepto bromas, dijo ayer el alcalde de Pontevedra. Y así podía seguir leyendo más actas que tengo aquí. Usted ha dicho ayer, con las vidas humanas no acepto bromas. Pues sabe que parece que con este asunto se lo están tomando a broma. Aceptamos la enmienda porque creemos que es positiva para los vecinos de Pontevedra y esto es todo. Muchas gracias.
Moitas gracias, señora Beigón. Señora Ribeiro Portela, se aceptan a emenda, non fai falta. Pero bueno. Que non entendín a última parte do que acaba de decir o señor Abeigón. Eu, en todo momento, dixemos que íbamos a votar a favor. Entón, ese enfado preparado de antemán, pois podía telo rectificado. Simplemente, nada, ratificarme nese noso voto a favor, por suposto. Ben, pois, coa emenda da adición que propón... Que? Que? Pedir la palabra. Nada, sencillamente que yo les he entendido. Lo que ocurre es que en la comisión se han abstenido y le aceptamos la enmienda, ¿de acuerdo? Y le vuelvo a repetir, con las vidas humanas no acepto bromas. Lo dice hoy el concejal popular Tomás Abeigón. Sometemos a consideración da corporación a moción presentada polo señor Abeigón coa emenda de edición presentada por a concelleira de Deportes. Votos en contra, ningunha. Abstención ningunha. Votos a favor, 25. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes na corporación. Ben, punto número 10. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á adhesión á declaración institucional aprobada no Encontro de Cidades pola Agua Pública celebrada en Madrid o 4 de novembro de 2016. O señor secretario non ten nada que decir outra vez e aceptamos a corporación a urxencia presentada polo grupo do PSDG-PSOE, polo tanto, ten a palabra o señor Fernández González. Gracias, señor alcalde. Os días 3 e 4 de novembro vense celebrar en Madrid o Encontro de Cidades pola Auga Pública, organizado polo Concello de Madrid e a Rede Auga Pública. Alí estiveron presentes, entre outros concellos, ademais do organizador de Madrid, os de Barcelona, Valencia, Córdoba, Coruña, Terrassa, Zaragoza, Valladolid ou Santiago. Pontevedra non estaba, vese que non había nivel. Nesas xornadas debatiuse sobre o carácter público do auga e a necesidade de reformular a privatización da xestión do abastecemento de auga potable. Non vou a estenderme nas conclusións, porque son públicas, atópanse resumidas xa na propia declaración asinada polos asistentes. Solo centrareime en recalcar que os alcaldes destes concellos concluíron que, como recoñece a ONU, a auga é un dereito humano e que a xestión pública da auga é máis eficaz, é máis eficiente, é máis rendible dende o punto de vista social e económico e, polo tanto, adquiriron o compromiso de estudiar a municipalización da xestión. Por que traemos esta proposta hoxe a este pleno? Bueno, pois porque se dan as circunstancias políticas para traela, non? Porque temos un servicio de abastecemento de agua privatizado, porque temos unha auga cara para os cidadáns, porque temos unha concesión a piques de rematar, temos un grupo de goberno que no seu momento, cando non era goberno, alá polo 1996 se opuxo á privatización do servicio argumentando que podía ser remunicipalizado. E temos unha formación política que sustenta o goberno, que no seu programa marco para as municipais recolle esta opción naqueles concellos nos que sexa posible. Polo tanto, danse todas as circunstancias para plantexar hoxe aquí que sexa apoiada polo goberno en liña coa filosofía que mantiña no momento da concesión da xestión de abastecemento de agua, como agora a tenor do seu propio programa marco. Outra postura sería bastante difícil de entender e, sin duda, exixiría explicacións do cambio de actitude e de posicionamento por parte do grupo que sustenta o goberno.
Os socialistas, ao igual que se manifestou nesas xornadas, entendemos que a auga é un ben común e que exixe un modelo de xestión que non este subordinado á obtención do beneficio económico. E entendemos que a experiencia acumulada nestas décadas de xestión privada fainos ter hoxe unha capacidade de comparar e de constatar que o mantemento da privatización non sempre é un bo camiño. Así o están a recoñecer concellos de gran importancia e algúns, como o de Valladolid, xa están dando pasos para recuperar o control público da agua. É posible facer as cousas ben dende o público. Non é que demonicemos as concesións, que poden ser beneficiosas noutros ámbitos, pero no tema da agua entendemos que hai que traballar para recuperar o control público. Exemplos hai dabondo que poñen de manifesto as vantaxes da remunicipalización ou da municipalización da agua. Pola contra, o análisis dos 20 anos desta concesión que está a piques de rematar non sempre se pode facer de xeito positivo porque hai moitas facetas moi mellorables. Eu non vou estenderme máis. Na exposición de motivos da proposta contense a xustificación da mesma e o contido da declaración é claro e nítido. As cidades de vanguarda estatal xa o asinaron e esperamos e confiamos en que hoxe Pontevedra tamén se sitúe a vanguarda. Dado que o alcalde e o BNG sempre fan gala da súa coherencia política, non teño dudas de que hoxe contaremos aquí co seu apoio para sacar adiante esta declaración e a partir de xa traballar para remunicipalizar o servicio, iniciando con carácter inmediato os estudios necesarios. Moitas gracias. Grazas, señor Fernández. Intervencións? Gracias. Esencialmente estoy de acuerdo con parte de la teoría de este manifiesto, pero creo que es excesivamente complejo y además, si seguimos y nos guiamos por los conceptos de eficacia y eficiencia, debemos valorar, tal y como propuso Marea en una moción anterior, cuál es la opción en la práctica más conveniente para la ciudad. En estos temas no debemos de estar al servicio de las circunstancias políticas, si son o no son las más adecuadas, sino atender únicamente a circunstancias económicas. Grazas, señora Rey. Señor Rey, ten a palabra. Nos estamos a favor desta proposición do Grupo Socialista. Para a Marea, o rescate do ciclo da auga, o rescate dese ciclo da xestión, dese ciclo é importantísimo. Apoiamos a teoría que é o que se defende con esta adhesión ás cidades pola auga pública e tamén apoiamos a práctica, a aplicación práctica dese principio e por iso instamos a este pleno no seu momento e seguiremos facendo sempre, aproveitamos para reiteralo agora, que debemos ir a rescatar a xestión pública do abastecemento de auga que é un contrato do Concello que remata o ano que ven. Queremos estar coas cidades que apostan pola xestión en beneficio de todos, de algo tan importante como o abastecemento da auga e todo o ciclo da auga e, por tanto, apoiamos esta moción. Grazas, señor Rey. Señor Mosquera, ten a palabra. Ai, é que non... César, perdona, que non te vía. Señor Abal, ten a palabra. Bueno, ahora borreite. Espera que te borrei. Agora. Moitas gracias, señora presidenta. Moi bons días a todas e a todos. Ben, por non facerme repetitivo, na exposición que fixo aquí o señor Fernández, este grupo sigue sen saber que alguén lle explique como pensan facer fronte a todos esos centos ou miles de pontevedreses que a día de hoxe seguen sen saneamento ou abastecemento. Esta inversión cuantificada, estimada en 15 millóns de euros, e aquí nesta moción non se nos di como pensan facer frente a esa inversión, a un servicio básico que non pode esperar ningún minuto máis por os pontevedreses que viven os pontevedreses en dous clases, os que teñen saneamento e abastecimento, os que teñen todos os servicios básicos e os que non os teñen. Por non facerme repetitivo e remitirme ao que só dixen en dous plenos anteriores, vou intentar aportar algo máis ao debate e facer fronte a esta polemización do PSOE local,
que pon de exemplo un encontro de Cidades pola Auga feito en Madrid, como el bon dixo, asistiron 10 alcaldes de toda España, e que 10 alcaldes atopamos. Atopamos a Manuela Carmena, atopamos a Ada Colau, atopamos a Joan Ribó, atopamos a Xulio Ferreiro, atopamos a Martiño Noriega. Isto non sei o que obedece, vostedes teñen os seus problemas internos, eu pídolles que os arreglen, pero que non traian os seus problemas internos ao Pleno de Pontevedra. E se queren apostar por unha podemización do PSOE, que non recurran a este manifesto, que ademais o clausura Rita Maestre. Esa é a veracidade do que ali acordaron e dos ponentes. Mire, señor Fernández, o problema que din os expertos, o problema da auga en España está no regulamento do sector. Todos os expertos inciden en que hai que reformar o regulamento do sector. España mostra a día de hoxe uns niveles inferiores á media comunitaria en materia de inversión da auga en 0,11 frente ao 0,27 da Unión Europea. E contamos cun marco regulatorio non que interveña un elevado número de administraciones públicas, 6 en España frente ás 2 de Holanda, que medioambientalmente é un exemplo no tema da xestión da auga. O importante, polo tanto, non é dicir non, a xestión pública da auga é mellor, quedamos tan anchos, sen tomarse en serio este asunto. Mire, o que hai que facer é aplicar o ciclo integral da auga un principio de separación de actividades, a xurídica, contable e funcional, entre a administración titular do servicio e a infraestructura, por un lado, e as entidades público e privadas, por outro. Todo este principio de separación de actividades considérase dende o dereito comunitario como a pedra angular do desarrollo dos sectores regulados. Está estimado que hai un déficit de inversión en España que ascende a 15.700 millóns de euros que hai que cubrir no período 2013-2021. Eu imagino as entidades locales invertindo 15.700 millóns de euros coa losa que temos encima co déficit público. Todo isto vostedes non explican. Está tamén nos datos que isto generaría un impacto na creación de novos empregos que está valorado en 23.700 empregos con un marco regulatorio adecuado que facilite e esclareza a inversión. Incluso habería un impacto na recaudación fiscal valorada en 6.900 millóns de euros no período 2013-2021. Isto que din os expertos, que hai que reformar o marco regulatorio, establecer unhas competencias claras e delimitadas e que invirtan as empresas e que poidan externacionalizarse. Por outro lado, fala nos argumentos e pode dar lugar a equívocos, di que a ONU defende a xestión da auga, pero o que non di que a ONU non di nada de que a xestión da auga sea pública. Fai aí vostede un equívoco interesado e aproveitado. A ONU o que ven dicir únicamente que un dereito humano esencial para o pleno goce da vida e de todos os dereitos humanos. Non se mete como ten que ser a xestión. E os casos de éxito en Europa, os casos da socialdemocracia europea, aí os temos. Eu lles invito a que por ese camiño non vayan, por a podemización tamén do seu local e que se centren. Vostede presumía de 17 meses no deserto, eu creo que vostedes levan moito máis e ainda van estar moito máis tempo no deserto. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Naval. Señor Mosquera, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Este é un asunto que xa foi debatido aquí, polo tanto, eu creo que non vale a pena insistir na argumentación. Aí hai, de fondo na moción e de fondo no debate, pois hai unha confusión no que é un servicio público e a maneira de xestionalo. Poño un exemplo, que dicir, pois na traía de aguas agora que se mellorou a condución do Pontillón, se creou o depósito de Mourentes, que mellorou o bombeo, etc., etc., pois a ninguén se ocurriría pensar ou dicir que é algo privatizado, algo público, a pesar de que se fixo mediante concurso por unha empresa de construción privada. Ben, entón, unha cousa é que o servicio sexa público, que non está en discusión, afortunadamente, e outra cousa é a maneira de xestionalo. Repito que se houbera algunha posibilidade de que a xestión fora directa, pois nós seríamos primeiros en facelo. De todas maneiras, visto, por exemplo, o que pasou no pleno pasado, que pasou hai dos plenos, o que pasou neste, pois sería de tremer. O sea, un regulamento, por exemplo, o mercado máis dun ano de xestión,
resulta que, por facer a gracia e quedar ben con non sabe quen, pois se tumba. O sea, imaginarvos xestionar isto, verdad, para quedar ben cos traballadores, con quen fora. O sea, desde logo, estaríamos finos con unha xestión deste tipo, que despois tamén hai que telo en conta despois para mirar o funcionamento no día a día. Nos dixemos sempre que gamberradas as xustas, pero non só aquí, tamén pasou en Santiago, que de repente baixa un IBI, ou en Sanxenxo, pode baixar o recibo, ala, veña, despois xa veremos se paga Juan Pablo, non paga, e cousas dese tipo. Pero vou aproveitar para, dado que isto xa está falado, para un par de cousas que saíron neste pleno, que xa saíron outras veces, que creo que sería ben aclaralas, por un motivo. Mira, todos os que están en estes momentos que a cantinela de que este goberno leva moito tempo, que os que estamos aquí, non sei que desgracia nos pasan, está remando un poquinho contra a corriente. Eso igual hai 15 anos, pero que agora, miren, acaba de haber unhas eleccións americanas que unha candidata tiña 69 anos e o ganador 70. Acaba de haber unhas eleccións no Estado español en que o PP pasou sendo de candidato un señor que entrou aquí nesta casa, no Concello de Pontevedra no ano 83, e que foi compañeiro de pupitre de Raimundo no instituto. Vale? Entón, claro, aquí resulta que parece que os chavales son os de certas forzas políticas e demais. Marea presentou a vez pasada, como AGE, a un señor que iba a os 80 anos. Claro, resulta que nós somos maiores. Por non falar dos mismos, incluso o que dixo Xetino Fernández, que creo que vai cara aos 60, se nos cumpleu xa. Non? E xa coincidimos nesta corporación xa nos anos 90. Entón, esta cuestión van un pouquiño, por non falar de Putin, que ten 64, ou Angela Merkel, que ten exactamente, ten uns meses de diferencia comigo co alcalde, que se vai presentar outra vez, ou as primarias en Francia, que ganaron, agora na dereita, ganou un señor de 71 anos e outro 64, que son os que pasan as segundas, etcétera. Entón, déixense desa cantinela, que francamente é aburrida, non lle interesa a ninguén, pero parece que sempre van contracorriente, verdad? Están con discurso. Bueno, cando o señor Domínguez aquí o soltou, o señor Rajoy se ia a presentar, demais, resulta que el votaría, apoyaría, porque era un chaval fresco, lozano, e demais, verdad? Bueno, seamos un pouquiño serios, porque senón podemos caer nestas cousas. Con respecto á moción en sí, bueno, ali había 7 alcaldes de Podemos ou asociados, había 3 do PSOE, pero aquí resulta que hai que poñelo no seu contexto. E o seu contexto é que o señor Fernández, ou o PSOE de Pontevedra, empezou unha batalla sin cuartel traducindo os seus problemas internos. No pleno pasado trouxenos o letreiriño aquel, a cartulina co rotulador. E neste caso, pois, aparte, hai declaracións meténdose ca Diputación, e meténdose con outras cousas, e meténdose con outros cargos do PSOE, pois resulta que supoño que se estará dirixido pois ao Concello de Vigo, que non lle pasa pola cabeza privatizar, aos do PSOE de Pollo, que están no goberno e non se pasa pola cabeza. O mismo grupo do PSOE que estuvo cogobernando con nós, que foron prácticamente as únicas privatizacións que se fixeron estando nós no goberno, o sea, o SAF, os Xardíns, etc. Supoño que é unha guerra interna. E como tal guerra interna, pois, alá que se ventilen como poidan, bueno, si de rebote desa guerra pois cae algún remanguillé, algún sopapo, non? Pois, bueno, benvido sexa. Ben como goberno de Pontevedra ou ben como vicepresidente de Diputación. Benvido sexa, porque, bueno, en todo caso, nós xa temos feita oferta públicamente, mais todos pasamos por estas, temos por norma non meternos en líos internos de outras forzas políticas, pero, neste caso, dada a acidez, ofrecémonos como cascos azuis, se estén de acordo, ou, se é que a pelea é máis sanguinaria, como árbitros, para que, digamos, sexa dentro de tal.
Hombre, se nos traen ao pleno un letreiriño por cuestións internas, hoxe traenos esta moción que é meterlle o dedo no ollo ao resto ou a maioría dos compañeiros do PSOE, dos propios do PSOE, que están, que teñen outra liña e demais. Que vai ser a mesma liña, porque ao final, quitando algún caso moi excepcional, verdad? Vai seguir sendo o mismo, porque as trabas, non será cuestión de repetir o que decía a señora Carmena, o que decía o señor Xulio Ferreiro, que foi as pasadas. Aquí a agua privada, que se sepa, prácticamente non hai ninguna. Se acaso hai algunha que ten un resto deso, é a de Barcelona e a de Terrassa, que foi unha empresa, como no seu momento, pois houve unha serie de servicios que prestaban de maneira privada, unha empresa, e seguiu tal, sin concesión, etc. Se hai algunhas, son esas. As demais son públicas, de control público, de xestión pública. En todo caso, a discusión está en si se está facendo, digamos, prestando servicio de unha maneira. A nos encantaríamos prestalo de maneira pública, pero dixémolo e repetímolo, pero antes de nada están outras cousas. Está a eficacia do servicio, o evitar problemas, non arruinar o Concello, non facer gamberradas que todos sabemos despois como son as corporacións. Hoxe tivemos un exemplo, tivemos varios, que por facer a gracieta de quedar ben con non sei que, pois veña, pero que son unha burrada, así non somos ninguna, é igual, claro, é que un servicio como a agua, pois andar con estas cousas casi mellor que non. Por desgracia, pero casi mellor que non. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Mosquera. Señor Fernández González, ten a palabra. Bueno, a ver, a min non me extraño o posicionamento do Partido Popular, porque vai na súa filosofía, non? Entón, bueno, está asumido que o Partido Popular ten que posicionarse así. Facer algunha aclaración, non? Cando o portavoz do Partido Popular hoxe fala de as inversións que se fixeron, eses 15 millóns de euros, ou non sei cantos millóns de, porque declara en pesetas, non me acordo moi ben se eran 2.000 millóns ou 2.500 millóns. Cando fala de inversións, olvida decirse que non foron a fondo perdido, non foron a fondo perdido. Se repercutiron no recibo dos veciños. Acabaron pagando os veciños de Pontevedra no recibo da agua. Por tanto, non houbo ningún regalo por parte de ninguna empresa. De regalo, nada, non? Olvídase tamén de decir na súa intervención que tamén participou unha cidade que está sendo pioneira na remunicipalización do abastecemento de agua e que está demostrando que se pode facer, que é Valladolid, que está gobernada polo Partido Socialista. E lle rogo que non desacredite a unha reunión porque nos asisten. En todo caso, desacredite polo contido da reunión e polo que se fala ali, pero non por quenes asisten. En todo caso, insisto, a experiencia sirve para mellorar, para aprender. E aquilo que podía parecer que era bo fai 20 ou 25 anos, pois a mellor experiencia nos demostra que non é tan bo e que se pode mellorar de outro xeito. O que si me extraña é o cambio na posición do BNG. Ese sí que me extraña, non? E a pregunta é a que se debe. Que ocurriu nestos 16 anos para que cambiase de posición? Ou 20, porque o pleno onde se aprobou a concesión da agua á empresa actual é de 2016. Que ocurriu para que o que era tan malo no ano 96 xa non sexa tan malo no ano 2016? Algo tuvo que pasar. Algo tuvo que pasar para que, de repente, vostedes cambiaran de postura e de defender a posibilidade de un abastecemento de agua con xestión pública, pasen a decir que iso é unha barbaridade, que iso é unha ocurrencia, que iso é unha tomadura de pelo e a defender a privatización. Por qué? Que pasou? Que pasou para que, de repente, agora a empresa concesionaria e outras teñan en vostedes uns absolutos valedores do privado? Que pasou? Di vostede que se nos bota o tempo encima, que si non sei que... Tempo tuveron para analizar isto, Tempo tuveron. Levan vostedes gobernando en solitario dende xuño de 2015.
sabendo que a concesión remata en febreiro do 2017, se non recordo mal. Por tanto, tempo tuveron para facer os estudios e os análisis que foran necesarios. Se non os fixeron foi porque non quixeron. Se non os fixeron foi porque non quixeron. Claro, evidentemente, con esta postura que están mantendo vostedes, pois entendo, non? Fala vostede de gamberradas. Home, primeiro hai que ter un pouco máis de consideración, creo eu, hai que ter un pouco máis de consideración coas propostas que se traen por aquí por parte dos grupos. Por educación. Por educación hai que ter un poquinho máis de consideración, aínda que non nos gusten. Pero tachar de gamberrada unha proposta que fai un grupo político parece fora de lugar. Aconsello que teña máis control verbal, porque non parece moi oportuno. En todo caso, gamberrada é ter mocións paralizadas durante meses polo goberno municipal. Iso sí que é unha gamberrada. Gamberrada é non gastar os cartos en inversións financieramente sostibles e mandar a amortizar deuda. Iso sí tamén é unha gamberrada, sabe? Iso é unha gamberrada para os ciudadanos de Pontevedra. Por tanto, teña cuidado cando fala desas cousas, porque poden molestar e porque, ademais, non quedan ben, non? Logo, claro, o señor Mosquera aproveita que o Pisuerga, que é un río que pasa por Valladolid, pois pasa por Valladolid, e entón mete outras cousas e intenta desviar a atención e se nos pon aquí a falar de temas que non se falaron no seu punto de orden do día. Eu non sei se o alcalde na súa función de moderación debería terlle chamado a atención ao seu compañeiro por estar falando de cousas que tuveron o seu momento no orden do día e non dixo nada. Entón, sacar ahora aquí temas para enturbiar, para molestar ou para non sei que, non parece o máis apropiado, non? Porque o que parece é que cando non se teñen argumentos, como vostede non os ten, señor Mosquera, como non os ten, utiliza cortinas de fume. E ese é o problema. O problema é que o seu programa electoral marco pon o que pon. E que vostedes no 96 dixeron o que dixeron. E está escrito, está recollido. Esa é a realidad. E non ten argumentos. Entón, dedícase, pois, ou falta o respeto a xente, ou fala de algúns problemas de outros partidos políticos, etc. Dicir, mire, a min, esta moción está presentada hoxe aquí e dixe no principio, o que pasa que vostede a veces oye, pero non escoita, se me permite. Está presentada aquí porque estamos nunha situación de finalización da concesión. É evidente que se faltan 10 anos para que termine unha concesión, pois non ten moito sentido, porque é imposible recuperar unha concesión e pagar a indemnización. Ten sentido cando as concesións están a punto de rematar. Por lo tanto, se a concesión de Vigo estivera a punto de rematar, pois a mellor terían que discutir en Vigo isto, ou en Pollo, ou donde fose. Cando se discute, cando se pode pasar do privado ao público. Nada máis. Eso díxeno na primeira intervención, o que pasa é que vostede estaba todavía aterrizando no pleno. Por lo tanto, solo escoita vostede o que quere escoitar, non? Eu lle agradezco moito esa vontade que ten vostede de casco azul, pero, mire, poñer a pirómanos a apagar lumes, non. Poñer a pirómanos a apagar lumes, non. Entón, bueno, vostede que é un incendiario, que vai por aí generando problemas, non me parece o máis axeitado para solucionar ningún problema. Xa temos nós, non se preocupe vostede, que temos nós os nosos órganos e os nosos canles para solucionar os nosos problemas. Vostede dedíquese ao que se ten que dedicar, que é xestionar a vicepresidencia da Diputación e xestionar a concellería que lle corresponda no Concello de Pontevedra. Xestionar, non crear incendios, non enfrentarse cos traballadores, desarrollar un proxecto, aplicalo, executar uns orzamentos, deixarse de facer propaganda. Iso é o que ten que facer vostede. E, sobre todo, tamén, preocuparse por o Concello de Pontevedra. Porque leva vostede moitos meses sin preocuparse polo Concello de Pontevedra. E así o reflexa as transferencias que na Diputación se fixeron ao Concello de Pontevedra. E vostede é o vicepresidente da Diputación. Está aí. Se non lle gusta, deixe-o. Pero o que ten que facer vostede, en vez de faltarlle o respeto a xente, é xestionar o que lle corresponde. Que non o está a facer nada ben, señor Mosquera. Non o está a facer nada ben. Por lo tanto, ademais de que me gustaría, por curiosidade, que vostedes explicasen ese cambio de atitude do 96 ao 2016, ademais deso,
Eu lle pediría que cando interveña mostre algún respeto pola oposición e, sobre todo, se ciña o asunto que se discute. Eu, pola miña parte, non teño máis que decir. Creo que este é un momento adecuado para que o grupo de goberno confirme esa coherencia da que sempre fai gala e apoie unha proposta razonable, que é remunicipalizar o servizo de agua ou, ao menos, iniciar estudios para poder remunicipalizala. Moitas gracias, nada máis. Moitas grazas, señor Fernández. Hai máis intervencións? Señor Abal, quere falar? Ten a palabra o señor Abal. Sí, moi brevemente, que se prevé un vis-a-vis moi intenso entre o señor Fernández e o señor Mosquera. Simplemente dicirlle que remitime as antas anteriores polas dúdas que vostede dixo sobre este grupo. Eran 2.500 millóns de pesetas o contrato. Nos xa argumentamos noutros plenos que se o BNG destinara nas inversións ano a ano, nos 17 anos que levan de goberno, pois un 20% dos capítulos de inversións, ou se teríamos a rede completa, a rede de saneamento e abastecemento completa, e a remunicipalización poderíamos estudalo, como así fixemos, por exemplo, no caso do Liso. En Valladolid goberna PSOE, efectivamente, gracias ao apoio de Toma la Palabra, que presteulle 4 concelleiros, e gracias ao apoio de Si se puede, que presteulle 3. Non creo que sea un exemplo de un PSOE autónomo o que faga esta proposta de remunicipalización, e ademais quero velo porque unha cosa é dicilo, outra é facelo, e exemplos temos moitos. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Abal. Señor Mosquera, brevemente. Sí, moi brevemente. Hombre, igual hai que traer un desfibrilador para aquí, pos plenos. É todo en base a un malentendido, porque eu, a que me referín de gamberrada, é, a veces, por quedar ben con alguén, votar unha cousa, non a moción en sí. A moción en sí o único que é reiterada, sobada, e xa foi debatida 2 veces neste pleno e votada unha. Entón, repetir isto, pois me parece irrelevante demais. Ahora, eu podo contar, por exemplo, que todos os problemas, xa que hoxe vai de plaza, pois saeu había un acordo para reordenala, o que se está intentando ahora, e resulta que por naquel momento, que non estaba ningún dos concelleiros presentes, pero pode pedir naquel momento, digamos, os votos do PSOE e do PP fixeron que non se levara adiante, cando xa tíamos acordo cas placeiras e non sigue aí coleando. Claro, pois imagines a agua que xestiona o Concello e de repente, pois eso, hai algúns que piden que se poña gratis ou que se poña máis presión, o que sea. E por quedar ben, pois podemos padecer quen esté gobernando, pois calquer tipo de comportamentos dese tal. O sea, era o que quería dicir. Despois xa a valoración do meu traballo aquí ou na Diputación creo que está fora de lugar. E outra cousa máis, hombre, quen meteu que o goberno estaba desgastado, que non sei que íbamos así tal, foi usted. Entonces, bueno, creo que é un pouquiño de malentendido, e non me negará que isto é seguir a estela de Podemos. Eso non pode negar, porque quen convocou, como fixo, e traela despois. E, ademais, parece moi prudente a atitude de Marea, porque no seu momento xo trouxo aquí, xo debateu, e nestes momentos, pois, sobra isto. Comprenderá que sumarnos a un chiringo que monta outra forza política, verdad? Pois é un pouquiño forzado, como mínimo, é un pouquiño forzado, verdad? Xa empezaron así, xa en reunións en Coruña, non? Todos ali, para non sei que, bueno, non sabían exactamente para que xustificar, para que se reunían, pero reuníanse. E neste caso toparon algo, para ver que non di nada, no fondo, di que son moi interesantes e que van ir por esa línea. Con respecto aquí está debatido. Señor Agustín, quere intervir ou xa non? Sí. Sí, a ver, quédome cos ganas de saber por que cambiaron de posición. Síguese vostede sin explicar e, en todo caso, as miñas referencias ao seu traballo na Diputación están fora de lugar, como as súas referencias
a situación dun partido político ou a ocurrencia ou non do que é unha moción. Por lo tanto, hai moitas cosas que se din fora de lugar, vostede é un especialista neso, en botar fume sobre as cousas, pero non entrar a debatir o fondo dos temas. Exemplos de agua municipalizada hai en toda España, empresas sainas en todo o Estado, empresas públicas que están funcionando moi ben, e, por tanto, non hai ningún motivo para pensar que a remunicipalización da auga fose a ser unha IVA para os cidadáns de Pontevedra. Outra cosa, que vostedes teñan algún interés en que siga estando privatizada, interés que siguen vostedes sin explicar. Nada máis, moitas gracias. Ben, rematado o debate, sométese o punto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Socialista, 17. Abstencións, unha ou 18. 12, 17, 5, 19. Estame mal aí o das matemáticas. Teño as... Estudieinos en español e pasoume iso. Abstencións unha e votos a favor 5. Por lo tanto, rexéitase por maioría da corporación. Pasamos ao punto número 11. Ratificación tamén da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición presentada polo Grupo Municipal de Marea Pontevedra para iniciar os trámites para o desmantelamento das instalacións do Porto Deportivo no seu actual emplazamento. Os sometemos a consideración da corporación a urxencia. Por o noso grupo non é inconveniente, por lo tanto, ten a palabra o señor Rei Núñez. Ben, moitas gracias. A dragaxe que agora se pretende realizar significa teimar no erro, sumando esa agresión ás moi graves que durante décadas se cebaron co que debería ser o noso ben natural máis prezado, que é a ría e os ríos. A mediados do século XX, tras a ocupación para a fábrica de Tafisa, nunha xungueira vertendo ao río, chegaron os 600.000 metros cadrados roubados ao mar nas marismas de Lourizán para o complexo Ence El Nosa. A desecación do recheo de preto de 300.000 metros cadrados na xunqueira do Lérez e os sucesivos recheos do Porto, máis de 300.000 metros cadrados na última década e media, para un total de case 700.000 metros cadrados. Na lista hai que incluir actuacións como o trazado da autoestrada que comeu 17 metros da canle do río ou o seu viaduto que no ano 92, con 15 pilotes de 2 metros de diámetro, supuxo a creación dunha illa no medio do Lérez. Ademais, están as 3 últimas pontes, que agregaron diques. A de Santiago reduciu case a metade o ancho do río e a dos Tirantes cortou de vez o paso. Habería que engadirlles o Estadio da Xuventude, a gasolineira do Burgo ou o Porto Deportivo, o Porto Deportivo que voa sobre pilotes, é certo, e ocupa preto de 2.000 metros cadrados e que, ademais, hai que sumarlle a iso uns pantaláns que ocupan en reserva exclusiva outros case 13.000 metros no centro da canle do río Lérez. En suma, preto de 2 millóns de metros cadrados cuxa ocupación, por suposto, violentou as dinámicas propias da natureza. Todo iso propiciado por intereses particulares e axudado pola falta de previsión e a pésima xestión territorial, deu como resultado a alteración do curso natural das correntes con acumulacións ata agora inéditas de lodos e arrastres e a diminución de profundidades. Tamén, claro, fixo que os iates de recreo vexan dificultada a navegación ata o Porto Deportivo. Con principal obxectivo de habilitarnos de valos unha canle para eses iates, propónse acometer con cartos de todos unha dragaxe de 4, ou se díxose aquí que de ata 5 km de extensión, que comportará a retirada de 300.000 toneladas de lodos. Debe lembrarse que a normativa europea é moi restritiva ao respecto e só autoriza dragaxes conducentes á recuperación do comportamento natural das augas, o que non é o caso. A Directiva Marco da Auga 2000/60 da Comunidade Europea considera como máximo valor para protexer o estado ecolóxico dos sistemas acuáticos e obriga por mandato o seu non deterioro. Non parece que este sexa o caso. Nun tempo en que se exixe, por exemplo, moitísimo cuidado para retirar
uralitas dos tellados, non parece axeitado remexer lodos, estamos falando de 300.000 toneladas, nos que temos a certeza de que hai depositadas perigosas cantidades de mercurio e de chumbo. O curioso é que iso se reclame para darlle satisfacción aos propietarios das poucas dúcias de iates dun club que lle ofrece, como está demostrado, un cativo retorno económico a Pontevedra. Por certo, un club que ampliou as súas instalacións con obras realizadas en 1992 en licenza, aínda que estivo aberto todo este tempo, desde o 92, non sustanciou ese trámite ata 22 anos despois. A partir dese momento, parece que o naval debeu empezar a escribirse con B e non con V. Hai meses preguntamos pola orixe de verteduras de combustible que periódicamente aparecen entre o porto e a ponte da Barca. Non sabemos se se investigaron e seguimos á espera de resposta. Pedimos o rexeitamento da dragaxe e o inicio dos trámites para o desmantelamento do porto deportivo no seu actual emprazamento, nunha fachada litoral de 5 km de longitude sometida a todo tipo de barrabasadas, serían os primeiros metros recuperados nun proceso que evidentemente ten retos moito maiores por diante. Porén, sería un bo sinal no camiño de recuperación do litoral de Pontevedra. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Rey. Señora Rey, ten a palabra. Gracias. A raíz de la presentación de esta moción, recibimos la copia de una carta abierta a la ciudad de Pontevedra firmada por el Club Naval. En ella relatan los antecedentes del Club Marítimo, que después se denominó Club Naval de Pontevedra, la historia y la construcción del puerto deportivo. El presente, la información económica y sus valoraciones, muchos datos que yo realmente desconocía y una vez leído, yo le agradezco a esta sociedad el trabajo que han realizado, que realizan y que espero que sigan realizando, dando a conocer Pontevedra, por ejemplo. Lo reconozco como parte de la vida de esta ciudad y no como un problema. Para mí un problema, un verdadero problema, sería desmantelar esta ciudad y los muchos puestos de trabajo que dependen de muchas de esas instalaciones. Gracias, señora Rey. Señor Fernández González, ten a palabra. Sí, bueno, brevemente, simplemente para decir que en coherencia co que votamos fai, non sei, unha hora e pico con respecto ao dragado, evidentemente a nosa postura é contraria a esta proposta que fan os compañeros de Marea, pois non estamos en absoluto de acordo co seu plantexamento nin co contido da súa intervención, que consideramos, se me permite, con todo o cariño do mundo, que é inxusta co traballo e co que representa o Clube Naval para Pontevedra. Moitas grazas, señor Fernández. Señor Moreira Ferro, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, nos preguntamos que o que lle fixo o Club Naval a Marea a Pontevedra, porque a verdade é que isto parece unha teima casi persoal contra unha institución e contra unhas instalacións que non albiscamos a que se pode deber. Habería que falar incluso tamén en canto a súa proposta desde o punto de vista formal se é aceitada, posto que adoptar unha decisión deste tipo de iniciar os trámites para o desmantelamento, home, sin que haxe un expediente previo, canto menos, eu creo que non é o acaído. Pero, en todo caso, nós estamos en contra tanto na forma como no fondo, señor Rei, porque, desde logo que describir o porto deportivo do Club Naval como unha das peores agresións urbanístico-ambientais que sofre o río Lérez e a Ría, desde logo, nós non compartimos este criterio, porque, como vostede sabe, ou debería saber, desde logo non supón unha ocupación no cauce do río sensible, posto que está todo pilotado, non ten unha invasión de formigón en placa corrida, sino que simplemente pilotado, desde logo que ten licencia, como vostede acaba de recoñecer. En canto ao dragado, tamén lle teño que dicir que, precisamente, se o dragado, como dixen antes na intervención co ocasión da moción do BNG, non se ten feito todo agora é porque hai que superar unha serie de tramitacións ambientais que precisamente o que tratan de perseguir e buscar e alcanzar é que se garanta a biodiversidade e non se causen presuizos á flora, á fauna, á natureza en sí, os valores ambientais que protexa a normativa comunitaria. Por eso, porque son tan restrictivos e son tan estrictos, por eso a día de hoxe todavía non se ten unha resolución e non se ten feito o dragado. E vostede fala de cousas que non fixo a natureza, como estas instalacións todas que vostede describiu.
mire, efectivamente, na naturaleza non fixo tampouco o recheo da Xunqueira, non fixo as Pontes, non fixo o Pazo da Cultura, non fixo o campus universitario, non fixo tampouco os colexios e os institutos que hai nas Xunqueiras, pero non vexo que vostede nunha liña que sería realmente congruente pida tamén o desmantelamento de todas estas instalacións, porque tan agresión medioambiental supoñen como o que vostede describe na súa proposta. Por lo tanto, nós non concordamos con eso. Non sei se vai plantexar tamén derribar todas as pontes que hai sobre Pontevedra, eliminar todos os recheos que ao longo dos séculos se fixeron facendo na beira-mar, e que hoxe farían que quedáramos cunha beira-mar bastante constreñida, según o paseo que temos hoxe, entre outras cousas, por non alongarme na exposición de claros exemplos que temos en Pontevedra. Pero digo unha cousa, isto é tamén unha moción que mesmo BNG podría ter plantexado cando estaba na oposición, pero agora está no goberno. Eu creo que onde debemos ir, señor Rei, é deixar de ser populistas, porque a verdade é que hai cousas que non teñen moito sentido. E que vostede está plantexándoos aquí, verdadeiramente creo que está fora de lugar. Creo que non é o problema que preocupa aos pontevedreses cando se levantan pola mañá. Non lles preocupa se hai que facer o dragado, non hai que facer o dragado. Mais ben, estarán a favor de que se faga o dragado, porque iso creo que é bo. E máis, incluso nós pensamos que debería potenciarse incluso máis a vocación e o turismo náutico en Pontevedra, cousa que non está a ocurrir na actualidade, posto que é unha forma tamén de facer cidade, é unha forma de conseguir tamén visitantes á nosa cidade, e creo que é unha vía que non estamos explotando. Pontevedra ten unha tradición mariñeira de moitos séculos, e verdadeiramente, desgraciadamente, se está esquecendo. Por lo tanto, nós estamos incluso a favor de que se potencie este turismo náutico, esta tradición mariñeira de Pontevedra. O único que eu agardo, señor Rei, é que a Marea aprenda a convivir co Club Naval, co Porto Deportivo do Club Naval, puesto que o Porto, señor Rei, xa existía antes que a Marea. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Algúnha outra intervención? Señor Bará, ten a palabra. Sí, moitas grazas. Bueno, nós pensábamos que esta era unha moción contra o dragado da ría, pero realmente vemos que é unha moción contra o Club Naval, non? Quedou claro, se non estaba claro no texto, quedou claro na exposición do señor Rei. Eu creo que realmente vostedes están fora da realidade, compórtanse como extraterrestres, que chegan aquí a unha cidade da que estiveron desaparecidos durante décadas. Eu pregúntome onde estaban vostedes cando se fixo o anterior dragado da ría, cando se fixo o enlace da P9 e o trazado actual da autoestrada, cando se fixeron os centros educativos e instalacións deportivas da Xunqueira, cando se construiu o recinto feiral e o Pazo da Cultura, non? Supoño que estaban nesa torre de marfín desde que observaban as realidades sen manchar as mans, non? Porque eu non lle escoitei nunca pronunciarse a vostede sobre estas cuestións, non? O BNG sí que tuvo posturas claras ao respecto, non? En todo caso, eu creo que esta moción o que revela é unha postura absolutamente incongruente, contradictoria, alarmista e o que é peor, demagóxica e manipuladora por parte do seu grupo, non? Que en todo caso tamén é reflexo de certas obsesións, non? Que teñen. Eu creo que lle faltou facer referencia xa tamén ao impacto da construción da Ponte do Burgo na época medieval, non? E tamén a construción da Ponte da Barca a finais do século XIX. Non sei se tiveron avaliación de impacto ambiental, se Fernando II pediu os informes correspondentes, se a vostede lle preocupa o impacto que ten a Ponte do Burgo, se pide tamén. Non sei se lle preocupa só o da Ponte das Correntes e da Ponte de Santiago. Non sei, habría que mirar tamén o impacto que teñen outras pontes, non máis históricas. Vostedes dedícanse, e así o fixeron neste pleno e nos pasados días, nas reunións que tiveron con algún colectivo, a estender infundios e mentiras, non? A respecto de certos posicionamentos e ideas e opinións do BNG respecto do proxecto do dragado. E o que é peor, eu creo que a súa proposta o que revela é unha absoluta falta de respecto nesa actitude demagóxica e manipuladora hacia o Club Naval, que é un club que ten unha importante actividade social, deportiva e recreativa. Dan vostedes, ademais, unha imaxe completamente errada e falsa do que supón este clube, o Porto Deportivo, onde hai, por certo,
vostedes falan de yates ou de, parece que están falando aquí dunha idea completamente elitista. Eu coñezo moitas persoas que teñen unha pequena embarcación nese porto que dedican a actividades recreativas e de pesca deportiva. Esa é a realidade tamén dese porto deportivo. Non xa lle responderon tamén desde o clube con respecto á súa actividade social e económica, tamén a deportiva. Hai case 100 mozos e mozas que practican o piragüismo neste clube, nestas instalacións. Por lo tanto, en congruencia co que xa votamos na anterior moción, no punto 7, imos votar en contra desta proposta do Grupo da Marea, e o que xe lle deixamos claro é que imos ser vixiantes con respecto ao proxecto de dragado da ría coa normativa en vigor. Se di vostede que a normativa europea é tan estricta, supoñemos que se aplicará a este proxecto e que ten todas as garantías de cumprimento da legalidade, e, desde logo, o Concello de Pontevedra tamén se pronunciará ao respecto cando lle corresponda. Grazas, señor Bará. Señor Rei Núñez ten a palabra. Bueno, primeiro quería dicir que a importancia económica non é todo en temas que afectan ao ambiente, que sí afecta a todos. E por eso, porque a importancia económica non é o argumento supremo, o seu grupo, señor Bará, está pola fin da actividade da factoría de Ence na ría, que se viu afectada por esa actividade e por esa instalación aí. Hai unha serie de agresións demostradas ao longo das décadas a respecto da ría de Pontevedra e do río, e todo iso, fixen unha enumeración antes, todo iso alterou a natureza, alterou o curso das correntes, e froito diso é que agora se fale dunha dragaxe que non se planteaba neses términos, pois nin hai 60 anos, nin hai un século, nin hai 2. Pero, bueno, non quería remontarme tan atrás como fixo vostede. En todo caso, preséntase como urxente a realización dunhas obras sobre as cales a Unión Europea nos anima a ser moi cautelosos. En marzo do ano pasado, a Unión Europea e os tribunais españois, en marzo do ano pasado, o Tribunal Supremo anulou a dragaxe do río Guadalquivir, promovida pola Autoridade Portuaria de Sevilla, que, por certo, si ten un peso económico con milleiros de empregos na súa área de influencia, dando por demostrado que ocasionará modificacións ou alteracións da masa de auga. A iso sumouselle o mesmo mes do ano pasado un ditame da Unión Europea contrario tamén á dragaxe de ensanche e profundización do esteiro do Guadalquivir, dentro do proxecto de mellora dos accesos marítimos ao porto de Sevilla. Son actuacións custosas, en moitos casos ineficaces porque non resolven o problema para un tempo longo, senón que requiren sucesivamente intervencións nos mesmos términos e cos mesmos obxectivos sucesivas, e son actuacións agresivas tamén. As dragaxes só deben facerse cando hai un interese xeral importante. Nin sequera os postos de traballo de Sevilla foron motivo para que a Unión Europea permitise a dragaxe do Guadalquivir. A nós parécenos que é discutible que sexa tan importante acometer unha actuación que pode afectar, non se coñece un estudo de impacto ambiental rigoroso, os bancos marisqueiros xa de por sí moi afectados por este tipo de actuacións, entre elas os recheos do porto de Marín, os últimos recheos do porto de Marín. E a respecto da relevancia do porto deportivo na ría ou dos portos deportivos, desde o punto de vista turístico, é certo que pode ter unha certa relevancia, pero tamén nos podemos preguntar se Pontevedra e a nosa contorna non se pode apañar cos portos que xa existen en Combarro, en Sanxenxo, en Aguete ou en Beluso, que reúnen unhas condicións que é evidente que o de Pontevedra non ten e non ofrece. Por eso insistimos en que é importante que un medio natural que recibiu tantas agresións ao longo destas décadas, que nos planteemos a posibilidade de revertir ese tipo de actuacións perniciosas
para o medio. E parecenos unha boa oportunidade empezar a facelo co recuperar palmo a palmo a fachada litoral do Concello de Pontevedra e parecenos importante empezar por aí, retirando desa ubicación a todas luces inadecuada o Porto Deportivo do que xa falamos anteriormente. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Sometemos o asunto. Abrimos. Outra vez. Eu creo que está suficientemente claro o tema, non? Non. Sometemos a votación a proposta de Marea Pontevedra. Votos en contra. 23, pode ser? Abstencións ningunha, votos a favor 2, rexéitase por maioría da corporación. Pasamos ao punto número 15, ratificación da súa... 12. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición presentada polo Grupo Municipal Marea Pontevedra solicitando que o Pleno do Concello acorda a retirada do nome da rúa dedicada a Fernández Ladreda que pasaría a denominarse Manuel Portela Valladares. Señor, isto non... Temos que dar por entendida a urxencia e ten a palabra os promotor da moción, que é o señor Rei Núñez. Ben, en novembro, o mes da memoria en Pontevedra, 41 anos e un día despois da morte do xeneral Franco, presentamos esta proposición de acordo con dúas medidas. Por unha banda, retirar do Rueiro o nome dunha figura que non é digna de seguir contando con esa distinción na nosa cidade. Por outra banda, propoñer un nome que si nos parece digno de homenaxe, da homenaxe que comporta denominar unha avenida. En 1948, a Corporación Municipal de Pontevedra decidiu bautizar unha rúa da nosa cidade co nome de José María Fernández de Ladreda, co ánimo explícito de homenaxear a quen desde xullo de 1945 era membro do goberno do xeneral Franco como ministro de Obras Públicas, cargo no que se mantivo ata 1951. Antes de ser xeneral do exército franquista, procurador nas Cortes da ditadura e ministro, Fernández Ladreda formou parte durante o alzamento armado contra a República e con responsabilidade dirixente na trama cívico-militar que organizou o Batallón de Voluntarios que mediante actos de terror se alzou na cidade de Oviedo contra as lexítimas autoridades civís e militares. Tras a entrada en vigor da Lei da Memoria Histórica, creo que a nosa é a única das cidades galegas na que se perpetúa aínda no Rueiro o nome dun ministro da ditadura franquista. Por iso solicitamos o apoio dos demais grupos para a retirada desa honra. Na segunda parte da moción propoñemos como nome alternativo o dun pontevedrés, Manuel Portela Valladares, que a pesar do seu relevo na historia de Pontevedra e de Galicia, segue sen contar cun recoñecemento na nosa cidade. O ano en que se cumpriron 80 desde a aprobación en plebiscito do Estatuto de Autonomía de Galicia é de xustiza salientar a súa decisiva actuación a prol do sí tras poñer el pueblo gallego, o xornal do que era propietario, ao directo servizo da campaña pola que Galicia fixo efectivas as súas liberdades autonómicas en 1936. Morto no exilio francés en abril de 1952 e a pesar de que as autoridades militares franquistas o desposuíran dos seus bens pontevedreses, Portela Valladares amosou o seu grande amor pola cidade que o vira nacer o testar todos os seus dereitos económicos en favor do Museo de Pontevedra e o legar a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao os manuscritos das súas memorias, grazas ás cales hoxe podemos coñecer a intensa contribución que Portela Valladares realizou á historia democrática do século XX. En consecuencia, Marea Pontevedra proponlle aos demais grupos 41 anos e un día despois da morte do xeneral Franco a retirada do Rueiro pontevedrés do nome do xeneral Fernández Ladreda. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Señora Rei, ten a palabra. Gracias. Yo estoy a favor, y más en este caso, de cambiar los nombres de las calles para cumplir con la Ley de Memoria Histórica, pero lo que no podemos es de manera aleatoria ir cambiando una calle en cada pleno sin un estudio histórico y riguroso que lo avale. ¿Saben ustedes cuánto les costaría a los ciudadanos de Pontevedra cambiar una calle cada mes? ¿No es más lógico crear una comisión de expertos, incluso voluntarios, para que documenten los cambios necesarios?
Y quiero recordar, además, que hay un acuerdo por el cual se iban a proponer nombres de mujeres, y lo digo sin despreciar el nombre de Manuel Portela Valladares, pero ya es hora de que los hombres esperen su turno. Por cada 10 calles que hay con nombre masculino, hay una calle que honra a una mujer, con lo cual nos vamos a abstener por la forma, que no por el fondo, y esperamos que Marea se sume a la iniciativa de crear esa comisión. Moitas grazas, señora Rey. Señor Fernández González, ten a palabra. Pois, nos expuxemos a nosa posición cando se trouxo aquí o cambio da calle Javier Puig e compartimos o que acaba de expoñer a compañeira de Ciudadanos. Nos estamos a favor de cumplir a lei da memoria histórica, pero de cumplirla en condicións e facendo as cousas ben. E por iso reiteramos que o que xa dixemos no seu momento con respecto á calle Javier Puig. Estamos de acordo co fondo do asunto, pero hai que darlle forma e por iso propuxemos, incluso nunha comisión de réximen interior, a constituir un comité de expertos que nos diga que rúas hai que cambiar, que motive ese cambio, que se inicie un expediente como se debe iniciar e insistir no que tamén dixo María de que temos un acordo de, na medida do posible, poñer nomes de mulleres nas calles, sin despreciar, evidentemente, a outras persoas que podan merecer. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Abal, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Desde hace algunos años, el Concello de Pontevedra viene utilizando el criterio de topónimos tradicionales para la nomenclatura de nuevos viales. En este sentido, para todas las calles de reciente apertura en la ciudad administrativa de Campo Longo o en el polígono residencial de Valdecorvos, se ha recurrido al viejo catastro de rústica, sin dejar espacio para los nombres patronímicos u honoríficos de personalidades ligadas a la ciudad. Vaya por delante que todo esto ha sido bajo un acuerdo unánime plenario, pero yo quiero aprovechar este espacio para reivindicar que no se caiga en el exceso de recurrir siempre por defecto a este criterio. De seguir aplicando estrictamente esta norma, dentro de unas décadas nos encontraríamos con una ciudad llena de leiras, veigas, agros o regos en la mayoría de los casos, y algo impropio de una capital de provincia. De haberse aplicado en el pasado, por citar un ejemplo, la calle Castelao se llamaría Gran Sadocaño. Y cito este ejemplo intencionadamente tanto por su connotación simbólica con el nacionalismo del BNG, como por la profunda amistad que Castelao profesó hasta el día de su muerte con su gran amigo Portela Valladares, a que esta ciudad le sigue esperando una calle. Era sobre finales de los 90 cuando las entidades de ASECA y Murente, el Colegio de Abogados, bajo la presidencia de Modesto Barcia, y amigos da cultura rescataban del olvido la figura de uno de los pontevedreses más ilustres. Se les llegó a rendir homenaje un viernes 3 de mayo de 2002 para conmemorar, ya con Eloy Artime como presidente, junto al Carballo de Santa Margarita. En ese pequeño acto, el representante del Concello de Pontevedra, Luis Bará, anunció con entusiasmo que pronto Pontevedra corregirá la injusticia de no dedicarle una calle a Portela Valladares. Todavía seguimos esperando y quiero aprovechar el espacio que me queda para rescatar su figura explicando la controversia que generó su posicionamiento en los tiempos de la Guerra Civil. Manuel Portela Valladares nació en Murente en 1867 y fue presidente del Gobierno de España en los meses previos a los comicios de febrero del 36, en los que vence el Frente Popular. Presidió el Colegio de Abogados de Pontevedra en 1897, antes de hacerse registrador de la propiedad a la edad de 32 años, al igual que Mariano Rajoy Brey. Se le considera el creador del centro político en España. Intentó, desde su posición de jefe de gobierno, llevar a la práctica su ideario liberal a través de un proyecto de centro que amortiguase los continuos enfrentamientos entre los bloques de izquierda y derecha. Ante la victoria del Frente Popular en las revueltas sociales y anuncios de golpe de Estado que esto origina, decide dimitir esa misma noche y entregar el poder a los ganadores. En la primera sesión de la Diputación Permanente de las Cortes del 15 de julio de 36, tras el asesinato de Calvo Sotelo y ya como portavoz del grupo centrista, lanza un mensaje de concordia y unión con el recordatorio de que a través del camino de la violencia nunca se llegaría a la paz, instando a todas las partes a cambiar el rumbo que los acontecimientos ya vislumbraban. A su regreso a Barcelona, donde residía casado con Clotilde Puig y con la señora conocida como la señora Condesa de Brías, padece un atentado en su propia casa debido a su condición de burgués, por lo que decide refugiarse en Francia. No está de acuerdo con el golpe de Estado, pero tampoco con el régimen de terror que se aplicaba en la retaguardia republicana.
Intenta mediar entre los dos bandos, incluso llega a participar a finales del 37 en las Cortes de Valencia en un intento de reconducir el horrible camino escogido por nuestros ancestros. Fallece exiliado en Francia en 1952. Portela Valladares era un grandísimo defensor del galleguismo y del Estatuto de Autonomía de Galicia, como reconoce Castelao en Sempre en Galiza, del que fue íntimo amigo hasta sus últimos días. El partido del centro que él dirigía incluía la autonomía como uno de los puntos de su programa, llegando a participar en el Comité Central de Autonomía de Galicia y haciendo campaña a favor del voto afirmativo. Había fundado en 1924 el periódico El Pueblo Gallego, de corte liberal, abierto al galleguismo y al progresismo, y que hacía campaña a favor de una nueva situación política en España. Participó en la formación de Acción Galega en 1910 y fue uno de los firmantes del famoso Pacto de Barrantes en 1930. Para el nuevo régimen franquista, él representaba el hombre que había cedido el poder al Frente Popular, un liberal de la vieja escuela que era crítico con la derecha y partidario de la autonomía. L'expropio en El Pueblo Gallego y su propio periódico es utilizado para desgastar su figura, quedando su nombre incluido en el célebre estribillo popular que circuló con intensidad en los primeros años de posguerra. Galicia lo dio todo para salvar España. El caudillo, Francisco Franco, la víctima, Calvo Sotelo, el asesino, Casares Quiroga y Portela Valladares, que fue el traidor. Firmado César Aval, 13 de octubre del año 2012, en un conocido medio de comunicación. Quiero, aprovechado para leer este artículo, para decir a los señores de Marea que no puedo estar más de acuerdo con esta moción. No se puede estar más de acuerdo. Y no pudiendo estar más de acuerdo con esta moción, le vamos a decir que no. Y le vamos a decir que no, porque como hemos insistido en otros plenos, esto no lo podemos hacer nosotros los políticos. Nos estamos convirtiendo en jueces y verdugos. Los señores de Marea se convierten en juez, ellos dicen quién es franquista y quién no, deciden que Javier Puig participó del franquismo, fue un activista represionador y todo lo que dijeron, y en verdugos a la hora de quitar calles. No podemos decirles que sí, señor Marea, aun estando de acuerdo. Queremos que esto lo diga un equipo de expertos. Y me sorprende la postura del Grupo Ciudadanos y del Grupo del Socialista cuando este grupo, en el pleno de 20 de julio de 2015, trae una moción justamente pidiendo lo que ellos dicen hoy, pidiendo exactamente la propuesta de acuerdo que instara al Gobierno municipal a que inicie los trámites para un nuevo estudio histórico-geográfico sobre o renovado rueiro municipal, primando os nomes das mulleres. E votaron que no. Hace menos de un año votaron que no. Ahora esto se le vio de las manos, o que de aquella la moda era otra, no tienen rigor alguno, votaron que no. Ya en el anterior pleno el señor Fernández alude a que se haga un concurso público y nosotros encantados. Yo si quieren vuelvo a traer esta moción, se han cambiado de opinión, vuelvo a traer esta moción, intentamos hacer algo entre todos. Y puse de ejemplo el gobierno de Ribas Fontán en 1990 no aplicó el rodillo, no era el político el que decía qué calle quito, qué calle no. Tuvo la sensatez de hacer un concurso público, encargar la redacción de un estudio histórico, geográfico y lingüístico compuesto por mapas e nomenclatura de todos os municipios. O 14 de novembro dese mesmo ano, o prestigioso equipo composto por Juan Juega Puig, Celestino García Braña, Anso Rei Caeña e Alicia Rodríguez Seco é seleccionado para tan bolo e fermoso traballo. 6 anos despois, a manda de Juan Luis Pedrosa se acomete. Esto es lo que debe hacer el Concello de Pontevedra. Encargar un estudio, primando el déficit que existe con las mujeres. Este grupo fue el primero que advirtió en Comisión de Cultura en el año 2012, advertíamos del déficit del nombre de las mujeres, ya alertábamos de que el criterio de la microtoponimia y toponimias estaba muy bien, pero entendíamos que no debería ser de carácter ordinario, sino para casos excepcionales, y invitamos al resto de los grupos a que si impera la sensatez, ya lo dijo el señor Lores cuando este grupo pidió que incluyese en Adolfo Suárez una calle en Pontevedra, dijo el señor Lores textualmente que estas cosas hay que debatirlas por consenso y se deben debatir en Comisión de Cultura. No es patrimonio de ningún grupo. Ya lo decía el señor alcalde y luego cambió de criterio. No sé si por las elecciones o se vieron presionados con lo de Javier Puig y votaron a favor y ahora tienen el recurso que tienen y sin analizar el tema. Yo les invito a que entre todos no estemos toda la legislatura en cada pleno poniéndole nombres a las calles, intentando cambiarlas. El Grupo de Marea va a ser recordado por la legislatura por remunicipalizar todo lo posible y lo habido y por haber y por traer nombres de calles en cada pleno. Yo les invito a la concordia, al consenso
e a que encarguemos un estudio, que si hai tantos déficits en el roteiro municipal, que nos lo digan unos expertos. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Abal. Señor Vara Torres, ten a palabra. Sí, primeiro para informar ao representante do Partido Popular que ese estudo histórico xeográfico foi unha proposta do BNG, aprobada polo Pleno. Con respecto á proposta de Marea sobre esta cuestión, en xeral sobre memoria histórica, vostedes saen dun souto e métense noutro, non? Eu creo que esa é a característica de todas as iniciativas que fan vostedes no ámbito da memoria histórica. En esta moción pasa o mesmo, como xa lles pasou co caso do Día de Galiza Mártir, non? E aquí habría que facer memoria, porque neste Concello cambiáronse moitos nomes de rúas, moitos, asegurolles, e non foi fácil sen ningunha lei de memoria histórica. Cambiouse o nome de Salvador Moreno, de Vázquez Lescaille, Fondevila, Paco Lois e moitos outros, e non foi fácil, xa llo podo asegurar. O que lle agradeceríamos é que prediquen un pouco co exemplo, non é o que propoñen aquí que o fagan ali onde gobernan. Por exemplo, en Madrid levan máis dun ano dándolle voltas con unha famosa comisión, e ollo coas comisións de expertos e expertas que xa sabemos como acaban. Levan un ano mareando, e nunca mellor dito, a cuestión. E tamén lle agradecemos coherencia. Agradecemoslle coherencia, por exemplo, asistindo aos actos que organiza este Concello en homenaxe e como consecuencia de acordos plenarios, porque votamos moito, quero dicirlo, a súa ausencia, por exemplo, cando se inaugurou o Parque Amalia Albert, que foi consecuencia dun acordo deste pleno. Como tamén votamos moito de menos a ausencia do seu grupo o pasado 12 de novembro nun acto histórico da Deputación de Pontevedra de recoñecemento e homenaxe aos presidentes da Deputación, moitos deles pontevedreses que foron asesinados e que foron represaliados. Con respecto á proposta de Portela Valladares, que se lle anuncio que imos votar en contra, non recordo esa intervención do ano 2002 a que fai referencia o señor Abal. En todo caso, se dixen iso, rectifico, porque xa estou máis informado, xa lín hai máis bibliografía, e eu non sei, en todo caso é un personaxe controvertido, con moitas luces e tamén con moitas sombras. Non sei a que Portela Valladares queren vostedes homenaxear, se o protagonista da restauración borbónica, desa élite caciquil do turnismo dos gobernos do Estado, ou o gobernador xeral de Cataluña no ano 35, cando se disolve o Parlamento catalán e se destitúe o presidente da Generalitat, que chamábase Lluís Companys, e se nomea presidente da Generalitat de Cataluña e gobernador xeral de Cataluña, por decreto, o señor Portela Valladares, ou o ministro da Gobernación no goberno de Lerroux, no ano 35, unha época de fortísima represión tamén, ou o Portela Valladares que lle escribe esa famosa carta a Franco manifestándolle a súa adhesión despois do golpe do 36 e declarando a súa admiración ao dictador e poñéndose ao seu servizo. Eu non nego tamén que ten moitos méritos e obras importantes e que debe ter o recoñecemento e o coñecemento en Galiza, por iso, e desde logo do Colexio de Abogados ou do Museo Pontevedra e de outras institucións, pero non compartimos, e menos tendo en conta os criterios que temos aprobado aquí, a idea de que teña que ter o recoñecemento dunha rúa. Con respecto á proposta do Grupo de Marea, pedimos a súa retirada, ademais, facendo mención ao informe do secretario do Pleno, que recomenda que isto teña un trámite distinto ao que vostedes propoñen aquí, e que, en todo caso, o que propoñemos é que na próxima Comisión de Benestar Social se analice esta cuestión, se estudan os criterios en xeral sobre as denominacións das rúas. Eu creo que temos un rueiro con nomes que responden a unha concepción aínda, a estas alturas, clasista, machista e elitista, fora do que teria que ver coa cuestión da memoria histórica. Ao mellor habría que facer unha revisión absoluta da nomenclatura das rúas urbanas, a fondo, de verdade, a fondo, non con 4 cuestións. E, desde logo, temos aprobados tamén uns criterios para a denominación dos novos nomes onde teñen que prevalecer a cuestión dos nomes das mulleres, porque acordou este pleno, aprobamos aquí unha relación de 30 nomes e tamén o criterio toponímico. Desde logo, estou radicalmente en contra da postura que expuxo aquí xa en numerosas ocasións o señor Abal, que revela tamén un claro clasismo, cando rexeita o uso de nomes galegos tan sonoros, tan bensoantes como as leiras, as veigas ou os agros. Eu creo que o nome máis bonito que se puxo aquí a unha rúa foi o agro da Estrela.
e recuperouse grazas a este criterio. En canto á proposta de tratar este tema na comisión, falémolo con calma e miremos ben o que supón o trámite das comisións de persoas expertos, porque xa sabemos o que pasou na Coruña e tamén sabemos o que está a pasar en Madrid. Por lo tanto, non ten por que ser esa a única solución posible. En todo caso, para concluir, anunciamos que pedimos a retirada da proposta e, se non é así, pois o noso voto en contra. Non porque non creamos que haxa que quitarlle o nome da Rúa Fernández Ladreda, que xa o anunciamos e ímolo facer. Fernández Ladreda non terá o nome dunha rúa en Pontevedra, senón pola cuestión de fondo a que fixen referencia. Moitas grazas, señor Barás. Señor Rei Núñez ten a palabra. Ben, varias cousas, non? A min gustaríame asistir este ano a homenaxe que se rendiu aos mártires do día 12 de novembro. Ocorre que era sábado, o meu grupo estivo representado... Vamos a ver, isto xa ronda non sei como chamalo, porque tamén hai que aclarar que nós non gobernamos en Madrid. Eso en primeiro lugar. Nós temos unha responsabilidade a que nos deron os cidadáns de Pontevedra de representar unha parte dos pontevedreses neste Concello e traemos as propostas que consideramos oportunas. Como se fala durante todo este mes e se enche a boca da memoria histórica, pois nos parece oportuno intentar corrixir aquelas homenaxes indignas de figurar no rueiro pontevedrés. Evidentemente, as comisións de expertos poden estar ben, pero tampouco son infalibles. E o feito de que non son infalibles é que no Concello de Pontevedra, despois de dúas quendas de modificación do rueiro, pois aínda sobreviven algúns nomes que todos parece que coincidimos aquí en que sobran. Eso dixo o representante do Partido Popular, o señor Popular, e tamén o dixo o representante do Grupo de Goberno do Bloque Nacionalista Galego. En todo caso, non se fixo unha comisión desde hai uns cuantos anos e como nos parece que aínda que vayamos a esa comisión na que habería que ver tamén se os expertos están de acordo con formar parte dela, aínda que vayamos a esa comisión, como poderíamos ir alixeirándolle o traballo, pois cambiando algúns nomes. Neste caso concreto, imos optar pola retirada da moción porque si nos gustaría que pasase pola Comisión de Cultura atendendo a outro criterio que fixou este pleno hai uns meses e que nos apoiamos, que era o de feminizar o rueiro. Pensamos que o nome de Portela Valladares debe estar no rueiro de Pontevedra, pero tamén pensamos que é importante cumprir ese acordo de feminizar o rueiro, e con ese único obxectivo poderíamos devolver esta proposición á comisión correspondente e que ali buscásemos unha denominación alternativa a desta rúa de Fernández de Ladreda. Moitas grazas, señor Rei. Señor Abal, quere intervir? Señor Abal, ten a palabra. Decirle al señor Bará que la palabra textual que yo he utilizado es que no se caiga en el exceso de recurrir siempre por defecto al criterio de la microtoponimia. Estamos de acordo, pero non hai que recurrir sempre. O tempo deunos a razón, como foi os 30 nomes de mulleres que vostedes trouxeron aquí e que, por certo, olvidábanse de Amalia Álvarez e de moitísimas outras persoas porque non o fixo un equipo especialista de investigadores. Ao que eu lle insisto e lle rogo que o faga. Vostede parece que colle os tics dictatoriales do señor Lores, o dedo do rei. Vostede vai decidir que Portela Valladares non merece unha calle, que un presidente do goberno
de España, pontevedrés, exiliado polo franquismo, íntimo amigo de Castelao, que Castelao na Guerra Civil seguía recoñecendo como íntimo amigo del. E vostede, o dedo do rei, vai decidir que non merece unha calle. Non vai a esperar a investigadores, a expertos, vostede, que estaba equivocado no ano 2012, como aquí recoñeceu, entende que agora ten a razón. Nós esta política non a compartimos. Esta situación guerra civilista e frentista que vostede quere facer aquí non ten sentido que lle vote en cara a outro grupo municipal, democrático, como é o grupo de Marea. Parece mentira que lle teña que dicir eu isto, que non asista a un homenaxe. Parece mentira que vostede lle vote en cara. Nestes tempos tenemos que ir todos da man e con consenso. Non me parece respetuoso que utilice eso como enfrentamento na batalla política, señor Bará. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Abal. Se non hai máis intervencións... Bueno, é que non hai máis intervencións. Eu aguanto tralla aquí. Se contesto, pois queda peor, pero bueno, quedan en ata estas cousas, todas quedan en ata. Se retira a proposta o señor Rei, polo tanto non há lugar a votación ninguna, e pasamos ao punto número 13. Ratificación da súa inclusión, tamén por urxencia e aprobación no seu caso, da proposición do Grupo Municipal Mixto Ciudadanos relativa a manter activo o funcionamento do Servicio Provincial de Vías e Obras, así como a súa localización principal. Damos por enterada a urxencia e, polo tanto, ten a palabra a señora Rei Martínez. Gracias. A raíz de una moción presentada en la Diputación Provincial por En Marea y aprobada en el Pleno, se acordó no solicitar la renovación de la concesión de las naves de la Administración Provincial en la Xunqueira del Alba, por lo cual exigimos que el futuro emplazamiento de todas las instalaciones continúe en el concello de Pontevedra. Esta moción pretende recordarle a la Diputación que no se pueden desmantelar unas instalaciones públicas en la ciudad de Pontevedra sin tener ubicación también en la ciudad. Una ubicación acorde a su carácter industrial, porque después escuchamos declaraciones alabando la labor de la presidenta de la Diputación, tales como la Diputación está trabajando por Vigo, es una maravilla que la inversión en Vigo sea excepcional, en boca del señor Abel Caballero, mientras en Pontevedra hablamos de la posibilidad de desmantelar un centro de trabajo. Pero es que, además, una de las principales obligaciones de las diputaciones es coordinar la gestión de determinados servicios en los municipios de menos de 20.000 habitantes. Hemos hecho un estudio de esos ayuntamientos al margen de los que integrarán el área metropolitana de Vigo, porque tendrán competencias propias y la mayoría se encuentran en un radio próximo a Pontevedra, por lo que es más que defendible que instemos a la Diputación de Pontevedra a mantener activo y funcionando el mencionado Servicio Provincial de Vías y Obras, manteniendo su localización principal, parques y talleres, en la capital de la provincia, por considerarlo el punto más idóneo y centralizado para dar servicio a los mencionados municipios y previendo que, por su parte, el área metropolitana de Vigo tendrá competencias en la misma materia, fruto del traslado competencial a desarrollar en el futuro cercano. No obstante, sí consideramos que la localización del parque y taller de maquinaria deberá corresponder a una situación acorde con el carácter industrial del mismo y que permita un desarrollo sostenible medioambientalmente. Moitas grazas, señora Rei. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Non pideu a palabra, sí. Ahora, déalle outra vez, porque isto se estravela. Non pideu? É que é unha liada isto. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Adianto que imos a votar a favor desta proposta. Dende Marea Pontevedra se aprobamos e foi aprobado no seu día na Deputación de Pontevedra iniciativa para que os servizos de imprenta provincial e o Servicio de Vías e Obras fosen trasladados da ubicación actual a outra máis aceitada no Concello de Pontevedra. Grazas. Grazas, señora Moreira. Señor Fernández González, ten a palabra. Señor alcalde. Bueno, no ano 2018 remata a concesión administrativa da que dispón a Diputación nos terrenos que actualmente ocupa o Parque de Maquinaria.
E en coherencia co que se mantendo con respecto a outras concesións, este Concello debe posicionarse a favor da recuperación dese espacio da reubicación do parque. De feito, como se dixo xa aquí, a propia Deputación aprobou no seu momento unha proposta neste sentido. Por lo tanto, a primeira premisa é indiscutible. O parque de maquinaria tense que ir de onde está. Iso nos leva á segunda premisa, que é a recuperación dos terreos. Neste sentido, esperamos que a Deputación cumpla e adopte as medidas necesarias para que se poida levar a cabo esa recuperación, o que supón, ademais de facer un estudio, poñer cartos no orzamento. Non sería mala idea que se fose asignando un convenio, que non todo van a ser campos de fútbol. Poden ser outras cousas, non? E non sería mala idea tamén que a Deputación axilizase o tema para que non pase como co abastecemento de agua en Pontevedra, que se nos bota encima o tempo, non? A terceira premisa está relacionada co mantemento da actividade no noso Concello, elemento tan importante como os dous anteriores. Fai uns días o alcalde facía unhas declaracións das que viña a decir máis ou menos que estaba disposto a defender as empresas da cidade, incluso, aínda que eso levara ao xulgado. Mais ou menos dixo eso, non? Non entendín ben ese ataque de Juana de Arco que lle dou, pero, bueno, bienvenido sea a este lado de la corredoira, non? Porque, bueno, eu non creo que teña que chegar tan lonxe, non? Basta con que vostede reorganice os orzamentos para axudar a reactivación económica e se poña a traballar nesa dirección. Se iso é así, benvido. Aí nos vai encontrar, seguro, pero para botarlle unha man. E, por exemplo, por darlle un exemplo, por darlle unha idea, poderían empezar a falar dese tema coa presidenta da Deputación, nesas chamadas telefónicas que se fan vostedes, nas que vostede se queixa do portavoz do PSOE, e ela lle responde que te voy a contar yo, querido Miguel Ángel, pois, igual nesas charlas, poderían atopar un oco para falar de temas máis apaixoantes, como son as inversións en Pontevedra, non vai a ser que acabemos desinvirtindo en Pontevedra, porque este ritmo, non sei, non? Entón, aconsellolle que se poña a traballar vostede neste asunto se quere ser creíble neso de partirse o peito polas empresas da cidade, porque tamén para iso pode contar con nós. Evidentemente, se eu fose a presidenta da Deputación, que non o son, o primeiro que lle diría sería: Miguel Anxo, sabes que contas comigo, pero ofréceme algunha ubicación alternativa, pon algo da túa parte, non? Por lo tanto, cuarta premisa, cando fale vostede do tema, leve preparadas algunhas opcións. Como o señor Mosquera anda moi ocupado coa súa vicepresidencia, agora mesmo non recordo en que está todo ocupado, pero seguro que está ocupado en algo, pois tamén, se non encontra ubicacións, conte co Partido Socialista, que tamén para eso lle poderemos botar unha man, para axudalo, simplemente para axudalo. Esa debería ser a folla de ruta. En realidad, esa folla de ruta xa debería estar falada e comprometida, porque estamos en novembro de 2016 e o tempo pasa voando. Vamos a intentar sacar algún rendemento a isto de ter un vicepresidente, en vez de pelexarse cos traballadores, que o mellor hai que facelo, pero nunha mesa de negociación, non nos medios de comunicación, pois en lugar desos, a mellor sería moito máis rentable estar falando agora de onde vai ir o novo parque de maquinaria, porque non deixa de ser un centro de traballo e nada menor. E, por lo tanto, para Pontevedra sería importante manter ese centro de traballo. As noticias que chegan sobre o troceamento que se pretende facer non son nada optimistas. Esperamos que se recobre a sensatez e este goberno se poña a traballar no mantemento dun servicio público esencial como é o mantemento das nosas estradas e que a súa base siga estando en Pontevedra. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Nosotros vamos a apoyar esta propuesta porque, bueno, compartimos gran parte lo que ahí se dice, ¿no? Se reclama que se mantenga activo y funcionando el Servicio Provincial de Días y Obras. Es evidente, yo creo que hasta el Partido Socialista lo está reconociendo, que está en la Diputación, que la Diputación no está haciendo nada en Pontevedra. El parque es verdad que está paralizado. Esto no hay más que preguntarle a los alcaldes, no hay más que ver las pistas de la Diputación y no hay más que ver cómo este verano las cunetas no se limpiaron, y cosa que sí ocurría en los años anteriores, y que hay una absoluta paralización
de la Diputación Provincial de Pontevedra en cuanto a Pontevedra y particularmente en cuanto al parque de maquinaria. No sé qué es lo que están trabando el señor Mosquera y la señora Silva, que actúa como delegada, y lo he dicho siempre, lo repito, delegada del alcalde de Vigo en la Diputación de Pontevedra, que la está convirtiendo a la Diputación contra Pontevedra, y lo que se hizo hoy aquí en esta moción y lo que dice aquí el portavoz del Partido Socialista es un hecho claro que corrobora todo lo que estoy diciendo y lo que venimos diciendo desde el primer momento en que la señora delegada del alcalde de Vigo tomó posesión en la Diputación iba a hacer en Pontevedra. Lo dijimos desde el principio, esto está perjudicando a Pontevedra. Hay un pacto entre BNG y Partido Socialista que está perjudicando a Pontevedra. Ya no lo digo yo, señor Lores. Lo dice el representante del PSOE, o sea que me imagino que me irá creyendo poco a poco. Y están preocupados porque, claro, llega a extremos tan inútiles y absurdos, ¿no?, como que la presidenta de la Diputación dice que no se reúne con la empresa ENCE porque ella no se reúne con empresas privadas. Mentira, sí se ha reunido con empresas privadas, pero usted, señor Lores, debería decirle que es bueno reunirse con empresas privadas. Usted lo hace continuamente, incluso a veces lo llevan a comer fuera de esta ciudad. Por lo tanto, creo que aquí el problema es que a lo mejor si se sienta con una cierta empresa privada, en este caso ENCE, se acabó el pacto en la Diputación. Eso es lo que les importa, mantenerse los dos quietecitos, que nadie diga nada que le moleste, al contrario, que la señora Silva no diga nada que moleste al señor Mosquera y que el señor Mosquera no diga ni haga nada que moleste a la señora Silva, porque entonces se acabó el pacto. Pontevedra, eso es lo de menos. Lo primero está claro, que es Vigo, y yo, y ahora, señora Rey, acuérdese usted lo que dijo en una moción cuando yo traje una propuesta para enmendar el articulado o pedir que el articulado de la ley del área metropolitana no llevara ese tratamiento a Vigo. Ahora estamos empezando a ver las consecuencias y yo lo dije en su momento, creo que eso era un error para Pontevedra y ahora, pues claro, evidentemente, si Vigo y el área metropolitana de Vigo van a tener sus servicios, eso va a significar inevitablemente una mengua del servicio en Pontevedra. No lo dude. No lo dude. La privatización, no lo sé. Pregúnteselo a su compañero que tenía a la derecha, que algo debe saber, pero lo que está claro es que Pontevedra ha perdido con esta Diputación, sigue perdiendo con esta Diputación y desde luego, como sigamos en manos de dos partidos que han perdido, que no tienen la mayoría de la representación, cada uno por sí solo, en la Diputación de Pontevedra, pues va a irle muy mal a Pontevedra, porque aquí lo que importa es Vigo, lo que importa es el pacto y Pontevedra es lo último. Nosotros vamos a apoyar esta moción y esperamos que el parque de maquinaria comience a dar el servicio que se daba anteriormente y que los vecinos empiecen a notarlo, porque lo que están notando es precisamente una paralización intolerable. Y creo que si usted es el alcalde de Pontevedra, señor Fernández de Lores, debería poner Pontevedra por encima de Vigo y por encima de cualquier pacto por estar con el señor Mosquera en la Diputación de Pontevedra. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Moreira. Señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Dame a sensación en algún momento de estar escoitando o pleno da Diputación, non? Realmente, pois, digamos, poñer un debate, non digo pola moción que está sendo aproveitada para outras cousas, non? Poñer un debate sobre a Diputación, pois, en principio, é xogar no terreo de quen sabe como está, obviamente. As relacións entre o Concello e a Diputación en xeral foron e procuramos sempre que foran boas e de potencialo. Tocoume ter ese papel a petición expresa dos sucesivos presidentes. E temos que recordar, por exemplo, que se a Diputación aumentou funcionarios e dependencias en Pontevedra foi porque o Concello facilitou o edificio administrativo, por exemplo. Ou que houbo unhas relacións en xeral bastante correctas e que permitiron facer a ponte de Monteporreiro, ou outro tipo de actuacións no centro histórico. Ahora mismo acabase de rematar a ponte Mageiros, que estaba en peligro de ruína, o asfaltado da rúa de Marcón, de Pedrero Lagarto, asfaltado de Rival, e hai en marcha toda unha serie de actuacións. Ben, obviamente hai bastantes máis e con bastante mellor ritmo do que había antes. Por exemplo, creo que pasamos como 8 anos sin ter facer un convenio por un campo de fútbol e agora hai 2 e están outros convenios
en marcha como o do saneamento do Gafos, que vai a poñer a Diputación €500.000 ou que irá, supoño que a semana que ven a Xunta de Goberno, a rotonda na entrada de Príncipe Felipe, que todos sabemos é un auténtico perigo. É outro €500.000. Entón, o volumen de transferencias e de relación entre o Concello de Pontevedra e a Diputación, pois máis ou menos ao cabo dos 4 anos vamos a andar sobre os 10-12 millóns de euros. Máis co DUSI e máis que outros plans que se consideran extraordinarios. Está en trámite, xa está o proxecto, anteproxecto, hai que rematalo, do acceso a Monteporreiro por Tafisa, está xa comprometido o facer non un convenio para facer o vial perimetral a Montecelo, etc. Ben, iso é o que é realmente, e despois, pois, se o PP en Vigo di que todo é en Pontevedra di que todo vai para Vigo. Bueno, xa é un xogo bastante socorrido, pero que non se corresponde para nada coa realidade. Como non se corresponde para nada coa realidade tamén a esa campaña que fixo o PP con respecto ao parque de maquinaria, non? O parque de maquinaria, as únicas dúas decisións que se adoptaron foron unha, que traballaran nas estradas provinciais, que antes non pisaban unha estrada provincial. O de falar de Pontevedra é un certo descoñecimento. En Pontevedra, creo que desde o ano 89 ao 91 e desde o 99 hasta o 2015, o parque de maquinaria non entrou. Por lo tanto, non pudo notarse que mellorara ou que desmellorara. Simplemente non entrou salvo algunha actuación. O que se fixo foi exactamente iso. Por lo tanto, para manter as estradas provinciais, este verán habría máis medios, se dedicaron eses. Senón, non quero pensar que dedicarlle máis medios é que os resultados sean peores que demonio pudo significar. Entón, ben, eu sei que hai unha polémica moi... a segunda decisión foi que as pernotas, que desplazamentos sin xustificar, non se pagaban, como todo fillo de veciño. Iso foi outra decisión. Non se tomou ningunha máis. Ningunha. Ben, entón, esa foi a decisión. Si se tomou, digo parte do goberno, si se tomou no pleno da corporación a decisión de, digamos, non renovar as concesións da Xunqueira, por certo, que xa estaba falado anteriormente, incluso co anterior presidente, co señor Louzán, que estaba de acordo en que ese sitio non era o axeitado, porque creo que todo o mundo tal. Outra cousa é o da imprenta, non? Porque a tendencia agora, veixas o que fixo Costas, é que se hai un edificio que restaurar un sitio onde hai un edificio é moi difícil, porque saber onde hai a cementación, reméxese todo, despois posiblemente se faga peor, pois igual o emprente de Diputación o edificio se pudera reaproveitar, que foi a modificación que se fixo a moción que se presentara no pleno. Entón, non hai ninguna novedade con respecto a isto, hai só isto. Hai no orzamento deste ano, que non sei se dará tempo a contratalo ou non, se non irá para o ano que ven, un estudo das alternativas. Alternativas hai moitísimas, non hai ningunha previsión de leválo, nin de desmantelalo, nin por ningún lado. A Diputación ten dúas seccións, digamos, que son as brigadas máis o parque de maquinaria, que habrá que ver como consecuencia deses estudos que que relación teñen entre elas ou como funcionan. Pero, eso está sin decidir. En todo caso, ubicacións hai todas que se queiran. Como supoño que sabrán, as instalacións, o servicio das estradas, como este caso, pode perfectamente estar ao lado dunha estrada ben comunicada. Pode estar perfectamente. Hai que mirar que tuvera os servicios necesarios
E, polo tanto, hai suficientes estradas, creo, como para poder colocalo en Pontevedra. Se se vai a un polígono industrial, pois dentro de Pontevedra non sería fácil. Non sería fácil, pero, en todo caso, tamén está o polígono de Diputación de Barromeis, que está a 1 kilómetro do Concello de Pontevedra, polo tanto, aí non hai nada que, vamos, non habría maior problema. O poñer de exixencia, por que é de Barromeis? O poñer de exixencia un parque que vai a uns terreos industriais, por iso digo que a moción, antes comentaba a autora que posiblemente era mellor comentala antes por algúns matices. Prácticamente non hai ningún. Prácticamente non hai ningún, por qué? Porque os terreos industriais son caros. Son caros por urbanización e demais. Entonces, como sabedes, se vades por aí por unha estrada, vedes ao lado da estrada a área de servicio, non? Que non é un polígono industrial, é simplemente área de servicio, como están as gasolineras ou cousas desas, non? Entón, bueno, había, a iso, xa digo, está sin decidir. E con respecto a esa suposición, aceptación, o sea, hai dúas suposicións na moción que son máis teoría que práctica, non? A lei, sí, efectivamente, a lei do 2013, non? Se non me engaño, 27 de 2013, pois sí que, digamos, que lle dá á Diputación o carácter categórico de poder coordinar e incluso sustituir os concellos de menos de 20.000 a prestación de servicios. Que se sepa, ninguna Diputación o está facendo, nin o vai a facer. Nin o vai a facer. O sea que esa suposición non é realista, é moito menos realista pensar hasta onde sabemos que a área metropolitana de Vigo se vai a encargar das pistas dos concellos que é basicamente das pistas ou das vías dos concellos ou da Diputación na súa área xeográfica. Moito menos realista, polo menos a bastantes anos. Polo tanto, si se vai a seguir cubrindo toda a provincia, se van as estradas provinciais ou xoando aos concellos mediante as transferencias ou nos proxectos que les queiran, si se vai a manter as instalacións trasladadas do sitio, a máis. E que vai ser en Pontevedra? Seguro tamén. Seguro. Ninguén plantexa outra cousa. Conste que hai xa instalacións fora, non do parque, pero da brigada si hai. Se non me acordo, en Silleda, Pontareas, hai 3, creo, 4. Quer dizer que pode haberas. Pero, vamos, en ningún momento se plantexou, polo tanto, non temos ningún problema en votar a favor. Iso é o que está decidido, é o que hai hasta ahora, o sea, vai absolutamente na liña do que está decidido. Outras afirmacións de que si mesa de negociación, que si outras cousas, eu case diría o portavoz do PSOE que pregunta quen leva a negociacións ali, que non son eu precisamente, é que lle explique o que pasou ou que teña ollos para mirar o que se estuvo pasando por aí de amenazas, coaccións, pintadas e demais. Creo que lle explicarán bastante ben o que sucede. Pois eu digo, non é o aspecto central, un aspecto colateral que, se se están vinculando, creo que se está facendo erróneamente. O destino do parque vai ser quedarse na súa forma actual ou transformado, quedarse en Pontevedra, ou polo menos ter o seu centro operativo en Pontevedra, e trasladado do sitio actual que todo o mundo reconocerá que ter unha planta de aglomerado, verdad, en unha xunqueira, afortunadamente non está funcionando agora, pero non creo que sea cuestión de explicar máis cousas. Por exemplo, esa planta de aglomerado, traballar aglomerado en frío, e os técnicos provinciais, pero non da horas, non dai 10 anos, non querían nas estradas provinciais eso. Por eso traballaban nos concellos. Digo, habría moito que falar, igual que da maquinaria que ali, pero non creo que sea o que interese ora, nin sea procedente alargar máis este pleno. Moitas grazas. Algúnha outra intervención? Señor Fernández. Sí, bueno, eu non vou a referirme á moción porque evidentemente xa está debatida, pero exactamente igual que me molesta as faltas de respeto que pode ter o señor Mosquera no día de hoxe en algún momento, me molesta moito máis
pero moitísimo máis as faltas de respeto reiteradas que ven mantendo o señor Moreira hacia a persona da presidenta da Diputación e que rozan el machismo. Nun día como hoxe, rozan el machismo. É unha auténtica vergonza que vostede siga faltándolle o respeto á presidenta da Diputación. É un escándalo. Por favor, pida perdón, porque mire onde estamos. Mire onde estamos e mire o que vostede ven dicindo. Creo que é inaceptable en un representante político utilizar esa terminoloxía que vostede está utilizando. Nada máis. Moitas grazas, señor Fernández. Por lo tanto, somete esa moción a votación. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Ben, pasamos ao punto C, mocións urxentes, que xa foron moitas. Control e seguimento do Goberno local. Punto 14, dación de conta do decreto do alcalde, polo que se modifican as áreas de goberno concelleiro responsables das distintas áreas e delegacións especiales. Algúna intervención? Punto 15, dación de conta do decreto do alcalde polo que se modifica a composición dos membros da Xunta de Goberno local. Punto 16, dación de conta do estado de execución dos ingresos e gastos do Concello e dos seus organismos autónomos referido ao terceiro trimestre de 2016. Tampouco hai intervencións. Punto 17, dación de conta da información suministrada a 31 de outubro de 2016 ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas en virtude da orden 2015-2012 de 1 de outubro, correspondente ao terceiro trimestre de 2016, e punto 18, dación de conta dos listados aos que fai referencia o artigo 4 da Lei 15-2010, de 5 de xullo, de modificación da Lei 3/2004, 29 de outubro, pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais correspondentes ao terceiro trimestre de 2016. Punto 19, coñecemento, resolucións e decretos, que tampouco hai intervencións. E punto número 20, preguntas, que abrimos un turno, se hai preguntas, que tampouco hai. Sí, señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Rodríguez Teso, ten... Grazas, señor alcalde. A Asociación de Veciños Santo Paio solicitou a petición dos veciños e usuarios dunha estrada situada en Parada Campañó que vai desde a Estrada Vella de Vila García, PO 310, ata o lugar de Cabaleiro, uns quitamedos debido a que esa estrada por un dos laterais ten un terraplén e ademais fai curva. Cando foron colocados, no canto de colocar os quitamedos solicitados, colocaron uns valos e non en todo o tramo, que como moito servirán para que non caian os peóns, pero que de nada serven para os turismos. No momento da colocación, varios veciños achegáronse para protestar, avisouse a concelleira, pero ao parecer faise caso omiso. A pregunta é a seguinte: van vostedes poñer os quitamedos solicitados ademais do valo ou van deixar a cousa nese valo chapuza? Moitas grazas. Tomamos nota da pregunta, mas que vas a responder? Ou se contestará en comisión ou que? Queres contestar? Responsable do rural. Ten a palabra o señor Gómez Xunqueira. En calquera caso, comprendemos a preocupación dos veciños pola seguridade viaria e atendémola sempre que se pode, pero seguimos as recomendacións técnicas dos servizos municipais. Ben. Moitas grazas. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Ben, en novembro, o mes da memoria histórica en Pontevedra, da memoria en Pontevedra, unha pregunta sobre a Cruz dos Caídos. O Concello cedeulle en agosto de 1941 a Falange Española tradicionalista e de las Jons un terreo ao final da avenida de Monteiro Ríos para a construción de unha ata que perpetúe el recuerdo de los héroes que sucumbieron en defensa de los santos ideales de religión y patria en la gesta heroica de nuestra liberación. Ese mesmo ano, un domingo de decembro, celébrase a solenísima inauguración e a prensa recolle a locución íntegra do jefe provincial del movimiento. Dixo: saludo cordialmente a los representantes del fascio italiano y del partido nazi alemán pertenecientes a movimientos que aspiran como nosotros a una justicia social. En 1985 construense un aparcadoiro soterrado. Hai que desmontar a cruz e un alcalde moderadamente antifranquista daquela amaga con razón con non restituíla, pero bate cunha campaña orquestrada pola caverna local.
dinlle na prensa. La Cruz de los Caídos es el estilo, la poesía, el rito que encarna el pensamiento josé-antoniano ante los que hacen guardia sobre los luceros. Aquel alcalde entra o pánico e opta por tunear a cruz que pasa a ser o monumento ao soldado descoñecido, aínda que non resulta tan descoñecido. Custa 16 millóns de pesetas, máis 4,5 da varanda e 1,5 da iluminación. Ten 16 metros de altura e é, fora do Valle dos Caídos, a cruz máis alta de España. Pero pesa 60 toneladas e un edil dun goberno posterior anuncia con motivo de outras obras para reforzar o aparcadoiro o propósito de retirala. E, en 2001, edille á prensa: barállanse dúas alternativas, levantar toda a base do monumento sen tocar a estrutura de formigón ou desmontalo todo sen garantía de poder reinsentar a cruz polo seu gran peso. Casualmente, ese edil segue nesta corporación, aínda que agora se ausentou. Espero que o resto de compañeiros do seu grupo lle trasladen a pregunta, porque se chama Cesario Mosquera e esta pregunta vai dirixida a él. Dado que non parece que a cruz de 60 toneladas empezase despois de 2001 a levitar, como Castro Forte de Baralla, non lle parece que os tempos son chegados 15 anos despois para ter tomada unha decisión, e xa que logo, para que o orzamento de 2017 poida incluir unha partida para a retirada da cruz dos caídos descoñecidos e coñecidos? Pregunta do señor Luís Rei, con toda a boa intención que fai, e contestaremos ya oportunamente. En todo caso, para maior información, cando se arreglou o parque en Riba, que foi este goberno, bueno, se valorou o custo, que era moi excesivo, e tamén teño que decir que non hubo maioría suficiente para facelo. Vale? Naquel momento. Neste momento contestaremos próximamente, nesta pantalla. Pasamos ao señor Moreira. Señor Moreira, ten a palabra. É un rogo xa. Sí. Gracias, señor alcalde. Este rogo é para reiterar unha solicitud que xa lle fixen nas xuntas de portavoces. Ben moi acaído porque onte nun acto que fixo Stop Accidentes en Pontevedra, na que vostede interviu, manifestou que lle daba moita importancia e que eran necesarios elementos reductores da velocidade. Nós estamos de acordo. O que lle queremos rogar é que, por favor, se é verdade que lle dá importancia a elementos reductores de velocidade, que non boicotee, que non bloquee, que non faga, como dixe o Mosquera, esa gamberrada de estar bloqueando nos despachos unha regulación, unha normativa que estableza claramente cales son as medidas e dimensións que teñen que ter estes elementos reductores da velocidade, porque, evidentemente, vostede pediu unha serie de informes que sabe e é consciente de que son informes para dilatar a tramitación e, polo tanto, a entrada en vigor dunha normativa da que actualmente carecemos en Pontevedra. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. En todo caso, porque xa unha vez dixo unha... Eu non lle digo aos técnicos o que teñen que facer. Iso diránlle ustedes nas administracións que gobernan. E os técnicos informan o que consideran convinte. E houve un técnico que está estudiando todos os lombos por decisión propia, que parece ser que está rematando. Cando está rematando ya. Pero vou dicir unha cousa. Non están colocados aínda nin a mitad dos lombos que hai que colocar neste municipio. Vostedes van en dirección contraria, como a formiga no carreiro. Había unha canción de Xosé Afonso que era a formiga no carreiro vai en sentido contrario, que a mí me gustaba moito, por certo. Entón, sempre en dirección contraria. O sea, aquí non hai rúa, nin hai barrio do rural que non demande a ubicación de calmadores de tráfico en todo o concello. Pero ustedes siguen dando a vara. E lle podo decir a usted que, bueno, eu pateo moito o concello andando, pero tamén en coche. E lle teño cariño ao coche, Hai alguén que pensa que non lle teño cariño ao coche. Como todo mundo, moito cariño. E podo decir a usted que a 30 por hora se pasan todos os lombos deste concello. Incluso algúns a 40. Hai algúns que se pasan a 50, a 60, pero hai que modificalos porque non sirven para nada. Vale? Pero todos os lombos se pasan a 30 ou a 40. E están feitos para eso, para reducir a velocidade a 30. Vale? Entón, ustedes, con toda esa cuestión que están planteando, que están opoñéndose a que se tomen medidas que son positivas e que demandan os cidadáns. E van a topar con ferro duro, ferro durísimo. O sea, que decir que este goberno non vai cambiar de opinión ao respecto. Entre outras cousas, porque
Si ben é certo que non sacamos maioría absoluta, que non a sacamos, si sacamos un porcentaxe moi alto de votos dos pontevedreses que nos demandan que sigamos adiante con un modelo urbano que ten moito que ver coa accesibilidade. É curioso, coa accesibilidade, somos premio de accesibilidade, co medio ambiente, co respeto polas persoas, etcétera, etcétera, coa calidade urbana, coa eliminación de contaminación, con moitísimas cousas. E, polo tanto, sentímonos moralmente responsables de defender o noso programa, que nos votaron, pois, e ben é certo que non masivamente, creo recordar que o 43% dos ciudadanos. Por lo tanto, vamos a seguir nesta línea, non? Logo contestaremos todas as preguntas que sean necesarias, pero xa lle digo que baten en ferro duro en este tipo de cuestións, vale? Moitas gracias. Algúnha outra pregunta? Home, perdón, pero va a ser que non, Próximo día presento este outro rogo, pero es que, vale, usted pregunta un rogo e eu xa lle digo que estamos traballando na contestación esa, xa lle explico, pero claro, valoracións, non vamos a facer do rogo unha moción do pleno, vamos, é que non. Que sí? Bueno, pois que conteste o señor Moreira. Señor Fernández, que vostede non se enterou do que lle preguntei, do que lle roguei, non se entera. Usted non se entera. Díxenlle que queremos unha regulación, que queremos lombos, que queremos reductores de velocidade. E vostede di que non queremos, é que non escoita. Vostede non escoita. Queremos reductores de velocidade, pero queremos unha norma que o regule, que non a hai. E non a hai. E a ferro, usted non me gana, porque por apellido xa lle gaño eu. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor alcalde. No pleno de abril deste mesmo ano aprobouse unha moción relativa á parroquia de Campañó, na que, entre outras cousas, se pedía poñer alumeado público no lugar de Soutonovo, dende o campo do Montiño ata a subida de Soutonovo, e aínda non se fixo nada. Na carretera de Cochón a Carballiños, os veciños da zona solicitaron que se puxeran puntos de luz e, ao parecer, a concelleira díxolles a estes veciños que se eles poñían os postes, o Concello poría a luz. Rogamos a este goberno local que poña os puntos de luz necesarios en ambos os dous lugares, pero tamén os postes. Moitas grazas. A ver. Moi brevemente, señora Comesaña. Vamos a ver, estáse referindo a unha falsedade como a casa. Eu jamás da vida nin lle direi nunca a ningún veciño que se teñen os postes, por favor. Iso facían ustedes moi ben cando gobernaban, vale? Jamás da vida lle dixen... Bueno, na vida, estamos poñendo postes por aí onde nos foron pedidos, que teño a lista das peticións e concretamente están colocados, ainda me chamou un veciño, non sei se foi onte ou antes de onte, en Ferreiros concretamente, de Ferreiros, non sei que lado é, que os últimos que me pediron están colocados 3 postes. Por tanto, a mí onde me piden, hoxe os poñemos, cando é posible, pero jamás da vida lle dixen a ningún veciño que tiñan que poñer os postes, jamás, vale? Garde silencio, por favor, vale? Señor Abal, perdón, é Abal, sí. Señor Abal, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Un rogo atípico a los señores de Marea, creo que quería decir antes, porque estou convencido que o señor Luís Rei non fixo o rogo que fixo antes, dicirlle que se informe mellor e dicirlle que o monumento a Cruz dos Caídos foi retirado, foi derribado por un alcalde valente que enfrentou os poderes fácticos da época. A cruz é totalmente diferente, é un monumento ao soldado descoñecido. Non quero que vinculen esa cruz que foi retirada, non se parece absolutamente nada, os brazos son totalmente diferentes, o tamaño, a pedra non foi tuneada, foi retirada completamente e feita un acordo. Os señores de Marea que están aí, que son os que escriben, se queren, poden enterarse onde foi a parar aquela cruz, nada máis. Un momento, isto xa non son rogos, xa son corrillos de... Señor Rei, por alusións... Sí, bueno, eu creo que as preguntas non teñen debate. Isto non era unha moción, era unha pregunta a un concelleiro responsable do grupo de goberno e non sei por que ten que abrirse debate con isto. Se quisésemos un debate, presentaríamos unha moción. Gracias. Ben, pois, dito isto,
Se non hai máis preguntas ni máis rogos, bos días a todos e a todas. Toma, isto é para ti.